Vale. Pero decide... Ola, que tal? Boa tarde, boa noite. Xa casi non chegamos hoxe. Hoxe pillounos aquí un pouco o touro como sempre, pero bueno. Todo se xa dito cara ao final, porque Claro, estábamos ao final, moi tranquiliños. sí, estábamos moi tranquiliños con todo feito, pero de repente, non sei, se nos foi a hora e nada, aquí estamos ás 8:05 da tarde. Un día de moi cargado, como sempre, con eleccións que agora mesmo xa se pecharon os colexios electorais en Euskadi, e que seguiremos a partir das 9 da noite analizando os resultados electorales, pero antes imos dar un pequeno repasiño, como sempre, a actualidade ourensá e a actualidade galega. Teño conmigo, como sempre, un equipo técnico maravilloso, encabezado por Don Iván Iglesias. No estamos. Eso es, ahora sí. Ahora estamos. ¿Qué tal, Víctor? ¿Cómo estamos? ¿Todo Pues ben? Un pouco resacoso, non te lo voy a negar. Un resacoso, está de cumpleanos aquí, o que agora... Steven. Vamos a entregar a vara, incluso Tes vara? podo che bendecir, non temos aquí un pouco de auga. non me tires agua, que está todo aquí electrificado. Víctor Barbosa, que estrese como director deste programa, que vai dirixilo a partir de agora, el está nas súas mans, e eu contentísimo. En todo caso, se falamos de eleccións no País Vasco, de actualidade de Ourensá, do novo goberno da Xunta, do montón de cousas que vou dar paso a eles porque estamos curtos de tempo. Sí, o ascensor social funciona, desde de cámara a director en menos dun ano cobrando o mesmo. Unha maravilla. Está tamén Adrián Reis, está Meni Iglesias no equipo técnico, e aquí a miña esquerda teño a Diego Freire de Noticias Dispersas, que nos va a contar rapidísimo a actualidade local ourensá. Que estou un pouco triste. Estás moi triste? Sí, porque Chamaches-me Iván, Iván, perdón. Sí. Estou aquí. Perdón, estou tan triste que xa nin coñezo. É unha cousa. Claro, é que o venres pola tarde coñecemos unha noticia realmente triste. A concelleira de Cositas xa non será nunca máis concelleira de Cositas. Creo que temos que sobrepoñernos a esta dura proba. Desde Ouque, Noticias Dispersas, queremos rendirlle un sentido homenaxe. Bueno, pues un poquito, más o menos nos ha explicado estupendamente, alcalde, como siempre, ya está casi todo dicho. Con nuestro partido, en estos últimos años, hemos demostrado ese compromiso con diferentes medidas, diferentes programas y diferentes cositas que se han llevado a cabo. Podríamos poner muchísimos ejemplos de medidas que se han llevado a cabo a nivel social. Cáritas, 250.000 euros. Entonces, bueno, ya con eso ya está demostrado un poquito el compromiso entre muchas otras programas que se han llevado a cabo. Nada, bueno, voy a utilizar este turno de alusiones para hacer unas pequeñas respuestas a cosas que nos han dicho. En primer lugar, volver a decir cositas las veces que me apetezca. Nos dice que cada día está peor asuntos sociales en Ourense. No creo que sea cierto. No sé en qué punto ves tú que cada día esté peor asuntos sociales. El tema social en general está mal en todos los lados. No es un tema exclusivo de Ourense. Seguimos luchando para trabajar. Vamos a hacer cosas. ¿Que te puedas confundir? Pues te puedes confundir igual que se confundieron otros. Pero no vamos a quedarnos de brazos cruzados esperando a no hacer nada, como hicieron a lo mejor anteriormente otros grupos, por miedo a confundirnos. Entonces venimos aquí a hacer. No vengáis a decirnos ahora que no cerremos sitios cuando están mal abiertos. Es que es un problema de base y no ha sido un problema nuestro. Y no sé si me queda algo más. Ya parezco el alcalde, ya no me entiendo la letra. Y no tengo nada más que añadir. Pois sí, pero podemos estar un pouco de esperanzados, porque deixará de ser concelleira de Cositas e Asuntos Sociais e será concelleira de Contratación e Abogacía Consistorial, para encher o oco deixado por Armando Ojea,
o nivel basicamente o mesmo. Esta noticia da reformulación das áreas no Concello de Ourense coñeceuse unhas horas despois de saber que finalmente o interventor do Concello de Ourense foi cesado e trasladado ao Servizo de Facenda. Unha noticia que se coñeceu o día seguinte de que iniciase o xuizo por acoso laboral do interventor contra o Concello de Ourense e o alcalde de Ourense. Un xuizo que deu que falar, por suposto, e o alcalde tiña que falar e opinar en Twitter cun chío fascinante no que dicía que la región e la Voz de Galicia mentían ao decir que cesou o interventor que o denunciara por acoso, porque o denunciou por acoso por iniciar o expediente de cese. Isto é unha nova mostra da relación que ten o alcalde de Ourense fascinante coa comprensión lectora selectiva, porque unha cousa non quita a outra. Unha semana na que pasaron moitas cousas, houbo máis anuncios de recortes nos servizos sociais, estes que están fantásticos porque o alcalde de Ourense está levando o tema en persoa, aínda que hai unha nova concelleira que se encargará deste asunto, que será Tamara Silva, que dará moito que falar e seguramente non fará o ridículo nos plenos, eso sí. Podemos rematar xa porque vamos moi apurados, así que devolvemos a conexión. Oye, teñas 5 minutos máis se queres. Pero non quieres non quero. Pero vouche facer un pouco de promo porque fixeches unha entrevista interesante a Telmo Ucha, que podedes ver no YouTube de Noticias Dispersas, unha entrevista na que deixou varios titulares. Tamén se digo que son difíciles de sacar, porque un home que ten moita corda cando fala, pero de logo unha entrevista interesante. Resúmeme dous titulares. É unha que che pareceu? O interesante de Telmo creo que é o que non dice. Cando empeza a falar deixa as frases así a medias, acabar, que dices sin tú, acabar. E o interesante de toda a entrevista, a miñas cousas do máis interesante foi a relación do Partido Popular con Democracia Ourensana, que foi moi estreita, xa o sabemos, e incluso sitúa agora mesmo a concelleira a encargada de Servizos Sociais polo Partido Popular, Noelia Pérez, como no medio, e dille que debería centrarse máis no seu partido e non estar tan pendiente de Democracia Ourensana. Unha resposta fascinante a unha pregunta totalmente inocente pola miña parte. Creo que é moi interesante e creo que a Noelia non lle pareceu ben. Lamentamos moito que te enfadases con nos. Bueno, en realidade non nos lamentamos en absoluto. Bueno, é que logo nos din, en fin. Pues, din moitas cousas, Noelia, en fin, que nada, que logo falan de Miguel Ángel Rodríguez, pero aquí sí, bueno, hai unha cando todo, empezas a ser alguén máis ou menos coñecido ou irrelevante, según din algúns, logo pasa que de repente todo o mundo en todos os partidos nunca está a gusto co que dices, que outro día faltouche decir non sei que, outro día fuixeste moito con non sei cuánto, ao final todos se queixan por algo. Pois igual estamos facendo ben. Digo eu, non sei, por botarnos flores. Vamos a debater aí 5 minutiños rápidos sobre isto que acaba de pasar. Básicamente son dúas cousas. O cese do interventor, que tamén manda narices cesar o interventor, e a situación dos servizos sociais no Concello, que comentábamos no anterior programa co peche do comedor sobre rodas, que agora se agrava con práctica desmantelación da Concellería e o cambio de mans, a parte así a golpe de viernes por la tarde. Non sei se podestes analizar un pouco este tema, Roy, Lara, se lestes este tema, se falastes un pouco antes de vir por aquí. Home, algo evidentemente, algo un le antes de vir a un que sobre o que ocurre, o que acontece na cidade de Ourense, faltaría máis. Eu recordo a primeira vez que viñen precisamente a este programa, se chamara a atención un... Perdón, es verdad. Non te escoitei, Iván, escoiteite por fora, aviso. Que teño aquí a dous convidados maravillosos que non os presentei, entón, que xa claro, son como da familia, que está aquí Roy Pérez Vila, a miña esquerda. Que tal? Benvido. Boa tarde. Sí, hacemos como que non ha pasado nada, vale? E Lara Salgado aquí a miña dereita. Eu xa chegardo a das redes tamén, o sea, xa van dúas, xa van dúas xuntas. O sea, pero eu escoitote todas as mañás. Sí, bueno, que... non sei, eu sei fiarme moito. Mañá te escribo. Acabo de escuchar. Roy, decías, perdón. No, eso, decía que cando viñen aquí a primeira vez comentáramos unha salida de Jácome precisamente, que falaba de que en Ourense nadie pasaba hambre, as propias declaracións ahora desta concelleira
falando de, bueno, que os servicios sociales en todas partes están mal, ou sempre tienen problemitas, e non sei que, desde logo que denota isto, efectivamente, a falta de absoluta de preocupación que ten o Concello, al menos polo que se sabe, e as declaracións dos seus propios máximos responsables sobre este área de goberno, o cal non é de sorprender dado o perfil político do propio Jácome e a dirección política, moitas comillas, ideolóxica de Democracia Ourensana, non? Quero dicir que non... Microliberal, que é unha... Sí, microliberal, creo que Paula Prado chamaralles, como era? Non me acordo agora. Sí, liberal populistas. Liberal populistas. Paula Prado, efectivamente, e chamar así. Ela criticándoos, dicindo que tenía nada que ver con ellos, precisamente meter a esa cuña de nos, que ellos son liberales populistas, ¿no? Como para diferenciarse. Bueno, o caso ese, evidentemente, pues eso, da conta da falta de compromiso que ten este goberno a propia Democracia Ourensana con esta área increíblemente necesaria e importante, sobre todo no eido local que o que está máis próximo aos cidadáns, ¿no? O sea, que, polo tanto, nada que celebrar, é moito do que entristecerse. Sí, outra cousa máis para entristecerse. Eu, cando estaba preparando este programa, comentaba co equipo outro día que Jácome ten como unha mentalidade moi economicista das cousas. Para o que lle convén. Para o que lle convén, sí, claro, bueno, tamén para levar el canto máis posible, eso seguramente. Pero que evidentemente decíamos servicios sociais, canta xente utilizaba o comedor sobre rodas? Unha minoría realmente, ¿no? 50 e pico persoas. 50 e pico persoas. Pero podemos avanzar que según o que se subo nesta xunta de área esta semana de servicios sociais, en novembro caduca o servicio de atención a domicilio que atende a 500 persoas. E parece que vai polo mesmo camiño a situación, porque o Concello non sei se está facendo algo, segundo a xa ex-concelleira, é unha cousa que está xestionando directamente o alcalde, así que podemos estar tranquilas. Que ambos os servicios caput. Sí, todos os servicios de caput, sí. Prácticamente sí, era parte cando a excusa que pon é que non é competencia moitas das políticas sociais, non son competencia dos concellos, que eso é cousa da Xunta ou que é cousa do goberno central e ya está, e para que me voy a chamou a atención isto porque esta semana en Santiago de Compostela vin que firmaron un contrato sobre a axuda a domicilio de 26 millóns de euros para 2 anos, ou 6 millóns. 12,7 para 3 anos, sí. E casualmente aquí estamos pendientes de perder ese servizo. Clara, a ver, eu só vos digo que claro, eu casi nin sabía quen era a concelleira de las cositas, solo con iso vos digo todo, é dicir, tamén para que vexamos un pouco a que lle dá importancia e a que lle dá pulo o propio alcalde. Tives as súas redes sociais e o único que nos últimos días ou nos últimos meses publica é todo vinculado a que se inauguro unha rampa por aquí, abro unha calle por alá, que ver, que está guai, que hai que facer esas cousas, pero obviamente os servicios sociais tamén é verdade que non se poden facer ou quitar en función do número de persoas que usan. Eso porque é dicir, é un servizo social, é como se dis, non, eu quito o centro de saúde da Ponte porque como ahora hai menos nenos na Ponte, pois pa que? Que vayan ao Couto, ou que sei. É dicir, non podes utilizar os servizos polo número de persoas que os usan. Entón, dito isto, é preocupante que un concello e sobre todo si collemos o argumento da propia concelleira de que todo está mal en todos os lados, pois máis razón para manter os servizos e máis razón para apostar por eles. Pero bueno, ao final eu creo que tamén que responde un pouco a como opera o propio alcalde, é dicir, non me gusta tal, pois ceso levo eu, non me gusta el interventor, lo ceso, non sei que, si mañá é o tesoureiro ou é o secretario, o mismo. Entón, pois bueno, a verdade é que unha mágoa porque tendo a parte desa de razón que lle podemos comprar esa parte do argumento de que sí que é verdade que hai moitos servizos que debería xestionalos a Xunta e non o fai, e aí debería de haber, xa o fai tamén a FEGAMP. A FEGAMP leva alertando sobre que os servizos sociais municipais están sen cartos moitísimo tempo, pero eso non quita que ti tes que prestar ese servizo e que a xente lle vai dar igual que dependa de Rueda ou dependa do alcalde, é dicir, a xente o que precisa ese servizo. E como decías ti, Diego, o sea, en Santiago acaban de aprobar fai nada, caducaba o contrato o 31 de maio, o 1 de xuño xa entra unha nova empresa co 73% máis de orzamento, un 50% máis de horas para o servizo, porque claro, a excusa non pode ser non o usa xente, porque o mellor non o usa xente precisamente porque o servizo que se está prestando non é o suficientemente bo e o mellor dices, pois mira, prefiero ir pola miña conta e se teño digamos, recursos económicos para facelo, pois o vou a facer. Sí, porque outra das cousas que se andamos, creo que estamos en sí, estamos totalmente que se falou na Xunta de Área foi o tema das UNIs, que hubo polémica en setembro porque se iban a reducir. Preparando esta homenaxe sentida a Ana Fernández, porque é moi difícil seguir a Jácome aínda que o sigas. O nivel de mentira tras mentira é realmente
difícil de seguir. No programa especial que fixeron en Auria TV presentando o programa electoral de Democracia Ourensana, o alcalde presumiu dos traballadores contratados despois do COVID, das traballadoras sociais, que agora mesmo na primeira quincena de maio perden o seu contrato defendido polo alcalde, porque aí había demasiados traballadores sociais, moito máis que en Vigo, e había máis que médicos de familia en Ourense, unha cousa da que presumía en maio do ano pasado. É moi difícil seguir o ritmo de mentiras a este señor. É moi difícil seguir o ritmo en xeral. Aquí, con un programa cada 2 semanas non nos chega para todo o que temos que facer, a verdad. Pero bueno, outro dos ceses, aparte que non foi único da Concelleira de Asuntos Sociais, é o da o interventor, que cesar o interventor non é cosa menor, que diría Mariano Rajoy. Non sei se sabedes de xente que alcaldes que vayan cesando interventores. Non é o máis habitual, desde logo. Non sei. Non, sí, pero non é habitual, é bastante infrecuente. Neste caso, claro, normalmente se cesan a interventores que non teñen plaza fixa, pero que ten a praza fixa, isto é a primeira vez que sucede en España. A outros interventores que están máis... É complicado, pero fano. Fíxate, a idea de que non era habitual, pero efectivamente, se me dices que... No, quería reaccionar a unha cousa que comentaba Lara, ben interesante, que o tema de xestionar as responsabilidades e sacarlle proveito, digamos, dunha parte máis táctica e tamén por beneficio dos propios cidadáns, non? O tema de, non isto que o leve a Xunta ou isto realmente compita a Xunta, entón paso de xestionalo. Outros concellos fan ao revés, dicen, vale, isto podría xestionar a Xunta moi ben, como non o fai, vou asumir eu esta competencia e marco liderado político e ademais cumplindo un servicio, non? O sea, é unha estrategia política bastante curiosa, canto menos, é dicir, bueno, pues, meto paquete a Xunta, que o xestionen eles, e se o xestionan ben, pois genial, e se o xestionan mal, pois xa os criticaremos, non? Cando realmente un líder político de verdad e nunha cidade de 103.000 ou 104.000 habitantes, debería dicir, bueno, pues, por mal ou ben que o xestiona a Xunta, é bueno facer incluso mellor, ou bueno facer de maneira que despois a mí me xa non só que teña un beneficio para os cidadáns, que evidentemente o primeiro, sobre todo no caso do nivel municipal, sino que ademais podo sacarle un rédito político evidente. Isto pasou en determinados concellos e precisamente bastante pequenos, con temas de comercios escolares, con temas de transporte e demais. Quero dicir que unha deixa de funcións se pode chamar. Un pouco modus operandi aquel de Feijóo culpa de... Bueno, sí, pero a ver, un clásico. Feijóo culpa do goberno central. Aprende de dos mellores. Sí, temos maestros, a verdade, sí. Outra cousa que pasou tamén en Ourense ten que ver con unha querida competencia de la región que desta vez tuvo que devolver. Esta vez sí devolveu os cartos da venda do arquivo. Lembremos que isto foi unha denuncia de Democracia Ourensana, pode ser, Diego? Sí, unha denuncia de Democracia Ourensana finalmente que foi recurrida en varias ocasións por la región e por la mesma propia deputación. Finalmente, esta semana fixeron o ingreso dos 2,7 millóns de euros que pagara a Deputación de Ourense polo arquivo de la región. Jacome estaba moi enfadado porque non se falaba deste tema en ninguna parte. Pois mira, en o que falamos disto. Jacome, podes comentar Marcos Pérez, que está aquí comentando que falamos deste tema. Parabéns, alcalde. Unha sí, boa a verdade noticia. Que sí, porque home, non sei se la región, non sei cantos periódicos ten. A verdade é que é un periódico que leva moitísimos anos publicándose, pero 2.700.000 euros. Carai. É como o Washington Post falaban, no suicio falábase o arquiveiro da Biblioteca de Galicia decía que aparte de que xa existe xa están arquivados todos eses xa están arquivados, claro. Ese precio non tiña ningún tipo de sentido porque non falamos de un medio como pues, o New York Times. Eu teño entendido que noutras provincias que había medios similares a nivel provincial Pínchate aí, igual que non... Pero, espera, que era moi breve, porque vale, sí, que se pagou moitísimo menos. Creo que menos de 100.000 euros por un arquivo dun periódico que ten un valor, pero... A mí parece, non sei, non sei valorar, pero pareceme bastante, bueno, parece ser que evidentemente sí que era demais. Quédame 2 minutos deste bloque, solo quería pensar así de forma un pouco... porque isto temos que facer un programa de cousa rosa aquí en el Concello de Ourense e en Galicia, porque unha das leas que está vendo máis importantes no Concello de Ourense ten que ver coas bodas. E é que saiu medios nacionais, bueno, creo que unha entrevista en el diario.es, se non me equivoco. El Diario Galicia. El Diario Galicia, no, el Diario Galicia, sobre o tema das bodas, porque Jacome lembrades que ahora se te queres casar no Concello de Ourense, cásate, Jacome, esa é tu penitencia por casarte no Praza Maior de Ourense. Se o queres ben, e se non, pois tamén igual podes negociar que che toque a marcha nupcial ou non, porque resulta que había unha serie de irregularidades, palabras de Jacome,
co tema das bodas, porque máis da metade, ou prácticamente a metade, iban para o concelleiro do Partido Popular, Pepe Araújo, concelleiro que leva dende a época de Manuel Cabezas no Concello, e que agora a Jácome denuncia unha suposta trama dunha funcionaria do Concello que redirixía... Suposta non utiliza. Ela, Bueno. el dixo directamente en repetidas ocasións mafia. Unha mafia, Porque unha Ourense mafia das bodas. Esto de que Ourense, o paralelismo que ten con Sicilia, pois o alcalde está moi a favor desto e define uno como mafia. A mafia das bodas. No, primero non se sabía por qué, porque non sabía en que consistía esa mafia, pero nesta última entrevista xa cambiou outra vez o discurso e entón explica por que facía isto, porque se creaba unha relación de voto cautivo. Porque se a ti te casa un concelleiro do Partido Popular, votarás o Partido Popular por sempre, eternamente. Como diría Manuel, sempre o noso amigo Manuel Novoa, sempre algún momento da vida vas votar ao Partido Popular, vas meter a papeleta nese sobre, sempre o di. Eu ainda non o fixen, pero bueno. Iba a decir que o tema das bodas. Falta o tema de quen lle dixo esta novela que parece unha... Esta historia, o que di na entrevista, e vou facer aquí unha petición al teléfono de aludidos, lo podéis poner por aquí, de Jesús Vázquez, exalcalde de Ourense, amigo do Uqué. Se queres chamar ou se queres comentar por algún sitio contacto que tes connosco, si é verdade eso que lle dixeches a Jácome, casa tú a todo el mundo, porque luego te vienen otros y te quitan las bodas. Si yo dixeches en algún momento, por favor, confirma este punto, porque é interesante ter a confirmación de Jesús, que o nombrea literalmente na entrevista. Era o das bodas que quería... Algo que queres comentar? Eu quería comentar unha cousa, que normalmente a xente quere que o case o alcalde ou a alcaldesa do municipio. O sea, é algo que normalmente, salvo que conozcas o concelleiro de turno, sí que é verdade que che case o alcalde ou a alcaldesa é o guai, no? Refirme é o chulo, pois, eu que sei, cando estaba Martiño Enteo todo o mundo quería que o casara Martiño, ahora Goretti en Compostela, salvo eso, pois que coñezas ao tal. Entón é sorprendente que aquí, pois evidentemente ninguén queira ou pouca xente queira que o case Jácome, que teña que el casi que medio obligar a xente, oye, no, que yo quiero que casarte yo, ojo, tens que pasar por aquí pola vicaría de Democracia Ourensana. É un pouco extraño, verdade? A mí o tema das bodas me colle lonxe, a verdade, pero que quería decir que co que falabas ti, no? De que si te casa fulano e que automáticamente vas a votar a fulano. Eu diría, non sei se a xente prefire que o case o alcalde, non? Por decir que si ti pides, non, ou solicitas que te case o concelleiro do partido X nunha cidade dun tamaño como Ourense ou como Santiago, falamos de unha aldea de 100 habitantes, é porque tes unha certa afinidade política con esa persona e probablemente unha fidelidade política bastante importante. Quer dizer que non creo que polo feito de que te case fulano vayas a cambiar de voto, vamos, sí, básicamente. O tema de Araújo é un perfil moi curioso, porque é unha persoa que sempre caeu moi ben a dereita e a esquerda. Los últimos bandazos en Tren Ciudadanos e a volver ao PP, pois perdeu un pouco do seu carisma, pero sempre foi unha persoa que caía ben a xente de todas as ideoloxías. E despois tamén isto vai moito polo boca a boca, é dicir, por exemplo, se ti te sabes que hai un concelleiro ou concelleira que casa ben no sentido de que fai unha boda, porque a ver, ao final unha boda nun concello é como nun xuzgado, o sea, un aburrimiento. O sea, vas alí, te leen el Código Civil, os derechos, obligaciones, fas unha foto e marchas. Pero se ao mellor tes unha persoa que ao mellor che lee un poema ou que sei, ou fai unha cousa un pouco máis personal, eso ao final a xente sabe, dice, ostra, non, mira, eu caseime con fulano, mira, super Sí, que ten algo de carisma, claro, ou de, que ten algo sí, de carisma, un pouco leído, que o sea, polo que comenta a xente que ten, o sea, o que eu escoito e o que suele pasar ir máis en concellos así que non son tampouco Madrid, é dicir, que ti coñeces ou podes chegar a coñecer pois o concelleiro de turno, e senón xa eu o que digo, creo que normalmente si que é a coña de que me case o alcalde, ou senón, pois eu que sei, calquera que aparezca por aí que teña, eu quero me casar o sábado, quen está libre? Fulano, porque nos concellos normalmente, non sei se ahora se fai, pero eu lembro que fai uns anos en Santiago que facían era repartíanse os concelleiros por fines de semana. Como as bodas son os findes, claro. Pois quen ten guardia de bodas? Fulano, citano, mengano. Claro, e entón tocaba ya fulano. E a xente dalle igual, entón o que lle cuadra, ou, no, eu quero o alcalde, eu quero a alcaldesa, eu quero a este concelleiro que me lee a Rosalía de Castro que me encanta, ou tal. Por eso digo, fai moita gracia que este con estas historias. Sí, hai tema. É su maior preocupación. Seguiremos e o dito, Jesús, si queres manifestarte, manifiéstate. Cambiamos xa de tema, ímonos a... Para pechar isto, se non te importa, podedes rapidísimo. comentar o que queirades nas nosas redes sociais. Baltar Padre pregunta polos arquivos de UK. Se van a sair a subasta, e ordenador bello que botaba fume...
que ao mellor ainda se poden sacar uns cartiños. Igual, Está operando noutra habitación o ordenador vello para outros fines. por 27.000 euros igual. Que o leven xa, vamos. Podemos negociarlo, se alguén quer ir aos arquivos do que, aquí estamos todos en venta. Todo se vende, como en Amazon. Vamos ao novo goberno galego, porque esta semana Alfonso Rueda presentou o novo goberno galego. Bueno, antes de ir ao novo goberno galego, Democracia Orensana xa está no Parlamento de Galicia. Bravo. Pero bueno, No grupo mixto Hai que facer espectáculo, dicen aquí de dirección. sí, ahora quieren la broma esta gente. Entonces vamos a volver al humor y recuperar el buen humor que teníamos cuando empezamos. mira que podería ter alguén que lle aplauda, pero non foi. No, Despois vamos a digo- ver, despois digo máis sobre eso. vamos ver ese momento porque durante a investidura de Alfonso Rueda, Armando Gea tuvo os seus minutos de gloria, demostrou a parte que era unha persoa moi leída con citas a xente moi coñecida. Vamos ver o final dese discurso de Armando Gea que foi maravilloso. Espero... Confío en que teña en conta todo isto e que non siga por a línea do seu predecesor, entonces non vou bloquear o seu nomeamento como presidente, voume absteñer porque non me gusta como funcionou a Xunta de Galicia hasta ese momento, pero confío en que cambie a partir de ahora e por eso, digamos, o término medio, en el medio está la virtud que decía aquel, voume absteñer. Moitas gracias. Gracias, señor Ojea. Non está permitido que o público faga manifestacións a favor ou en contra. É unha cousa que me olvidei de advertir. Eu podo aplaudir a mí mesmo. Non é o normal. Vale. Eu creo que dache xa ben así, o sea que por hoxe xa chegou. Vale. Ben, pois aquí remata esta primeira intervención esta mañana sesión de investidura internacional. O estilo de O chegou ao Parlamento de Galicia. O que vos queda, non sabedes o que vos queda, de verdade, Parece Santiago. maravilloso Santalices, o sea, é que solo un ourensano é capaz de decir isto e de xa cunha frase, ala, marcha po teu escano, non me toques as narices. Por Foi hoxe xa lle maravilloso, chegou, me Santalices. parece unha frase maravillosa. Bueno, o estilo de Eu chegou ao Parlamento, Roy. Bueno, eu diría que como non pode ser outra maneira, que estamos digamos aquí en Ourense e sempre que lle damos protagonismo a Ourense, pues esta legislatura e este mandato de Rueda inaugúrase esta legislatura no Parlamento con ben de ourensanía, ¿no? Por dous grandes motivos. Primeiro, efectivamente, que Democracia Orensana se estrena e por a primeira gran, como diría eu, non crise, pero gran feito, gran noticia, anécdota, chamemos como queiramos, do nomeamento do novo goberno é precisamente a fulminación da número 1 da lista popular en Ourense, que é Elena Ribó ou Ribó. Rueda chamalle Ribó, pero non sei hasta que punto el sabrá como se Igual non pronuncia sabe como o se seu chaman apellido, os verdad? conselleiros, Sí, bueno. pero bueno, quero dicir, fulminar a unha conselleira que levaba pues, Non lle deu tempo a aprender o nome en 8 meses. efectivamente, claro. O sea, 9, 10 meses levaba, se non me equivoco, como conselleira. Número 1 da lista de Ourense, popular de Ourense, fulmina do Consello de Goberno sin dar máis explicacións que ningunha, basicamente porque non deu ningunha, ¿no? Sí que as fontes autorizadas se pudo ler na prensa, creo que na Voz de Galicia neste caso, que a él, como era, decía que él no le importa enmendar sus propias decisiones. Es decir, que él enmenda a súa decisión de haberla nomeada consellera no seu momento, según estas fontes, e que ahora se autoenmenda pues, sacando a de aí, ¿no? Hai que ter propósito de enmienda, hombre. E ahora xa, digamos, citando a unha xornalista que me gusta a mí moito, que é Marta Otero Mayán, de La Opinión, outro día noutro podcast, decía que gran oportunidade perdida de ter un gran grupo parlamentario mixto ben ourensán, con Elena Ribó non renunciando a acta de diputada, sino marchando ao Grupo Popular, tendo dous diputados no grupo mixto e por favor, Armando Gea tería alguén que lle aplauda. Sí, é que, claro, é evidentemente. triste Bueno, non sí, ser pero aplaudido. así se comporta estos partidos, ¿no? Como o Partido Popular, e que teñen a elegancia de, pues oye, me marcho, non fago ruido, non critico nada, me vou tranquilamente, silenciosamente, cando probablemente pues elas a vida conta que non foi nin ao digamos nin ao acto solemne, non, de xura e de promesa do cargo dos diferentes conselleiros, onde sí que estiveron Comesaña, non me acordo quen era a outra persona, Etel, claro, Etel Vázquez,
Pois ela non foi supostamente porque estaba indispuesta, según Rueda, cando despois tamén pola prensa, creo que por prensa ibérica neste caso, soubemos que estaba no despacho de arriba, ¿no? Porque decir que podía haber, seguro que se fora en ese outro despacho no que grabou esa pedazo de... Bueno, pero que aprender desta producción. elegancia, ¿no? Me vou tranquilamente, me indispongo, me quedo en el despacho de arriba y luego pues dejo mi acta y me voy a la Universidad de Vigo. Ya está, sin facer máis ruido. Sin embargo, a gran noticia, a gran anécdota do... Claro, ou según como se mire, porque tamén é verdade que o feito tamén de marcharse así sin acudir a esa toma de posesión, sin coller a súa acta, decir, sí que é verdade que podía ter salido e decir os seus motivos de por que estaba tan cabreada, porque evidentemente non lle sentou ben a decisión de que a fulminaran do goberno, pero tamén é certo que o feito de non ter ido tamén é unha noticia no sentido de o sea, que podía ter sido ainda máis elegante do que foi, non sei se me explico, porque o feito de non estar xa é en si mesmo un feo que lle fai evidentemente o novo goberno, porque por exemplo Comesaña non está nese goberno, non había moita afinidade entre Rueda e Comesaña e en cambio el pues, estivo ali e foi o encargado de dar ese discurso en nome dos conselleiros saíntes, digamos, e me consta que bueno, que tamén é verdade que a noticia tampouco sentou moi ben no seu propio equipo o feito de que non seguira. Entón, claro, pues bueno, evidentemente que o que distí foi elegante, porque mellor isto pasa noutro partido e xa se monta la de San Quintín. É que non o quería decir. Pero teña a miña hipótese de por que pasa isto no Partido Popular e non en Claro. outros sitios tamén, che digo, pero depois igual comento. Por lo que pudemos saber, perdón, bueno, No, acaba. simplemente dicía iso, que evidentemente dentro de que foi moi elegante, ainda podías ter sido máis se chega a ir a toma de posesión. Tamén che digo, se chega a ir a toma de posesión con cara de non quero estar aquí, sálvese quen pueda, tamén a noticia podía ser misma a la cara de... Porque tamén a cara de Diego Calvo nesa toma de posesión Sí, era un efectivamente. cuadro, era un cuadro, e iso que sigue no goberno, pero era un cuadro porque, claro, lle quitaron a vicepresidencia e a consellería que ten é unha cousa así un pouco... Ahora comentamos como son a estrutura do goberno, explicamos primeiro como quedou todo, porque hubo bastantes cambios. O que quería, Armando Gea, pues, solo por darlle unha última pincelada de Armando, a mí é que me encanta o comentario de eu non vou bloquear a súa investidura, como, señor, ten maioría absoluta, tú non bloqueas nin deixes de bloquear nada, non? E aparte despois de que, se non me equivoco, votarase a sí mesmo cando fora a Constitución do Parlamento, non? Fora un pouco, decir, un doble estilo de vamos marcar sempre perfil, sempre ter algo que dicir, que sempre se vale de nós con ese único deputado, creo que están buscando. Diego, querías dicirme Te digo cosas? que a xente do equipo de Ouque falou con entorno de Elena Ribo e que o feito de que fose unha elección persoal do actual presidente a súa elección como conselleira e logo non contar con ela que molestou un pouco. Me deixou a vicerreitoría do campus de Ourense para dedicarse a unha consellería na que estuvo 8 meses. A mí tampouco me sentaría moi bien, Elena. Se queres tamén comentarnos cousas, tamén teléfono de aludido. Elena Ribo, te esperamos se queres tamén falar connosco. Acollémoste encantados. Vamos a presentar ese goberno galego entonces, que se presentou dunha forma un pouco original a través dun vídeo en redes sociais, pensado para TikTok, no que os conselleros posaban así dunha forma que nos quixemos recrear, porque a nos recordounos un pouco a unha sitcom dos anos 90 e dixemos, pois por que non? Pois aí vai o vídeo. Sí. Sensación de rodar primeira temporada. Bueno, vimos aí xa os nomes dos conselleiros, basicamente por orientar un pouco a nosa audiencia, que aínda que xa é sabia, Alfonso Rueda nomeou un goberno sin vicepresidencias, pasamos de 2 vicepresidencias a ninguna. Aí o temos o goberno. O que fora hasta ahora vicepresidente, Diego Calvo, todo o mundo pensa que é como aí o alter ego de Alfonso Rueda que quere levantar un pouco a cadeira en algún momento, pois queda sin esa vicepresidencia, é conselleiro de Presidencia de Xustiza e Deportes.
Temos algunhas caras novas, pero casi nos imos centrar primeiro nas que xa non están, porque hai en concreto hai 3 conselleiros que xa non están no goberno, unha é Elena Ribo, que xa falamos agora dela, pero tamén hai 2, unha xa anunciada, que era a saída de Tel Vázquez, a conselleira de Infraestructuras, e tamén a de unha que a min particularmente chamou a atención, que era a do exconselleiro xa de Sanidade, de Julio García Comesaña, que ademais, vou non dicir, porque é Vox Populi, comentamos tamén no equipo, que foi, no seu momento, foi xerente do Complexo Hospitalario de Ourense, unha persoa que a verdade é que os traballadores, polo que podemos saber, están sempre dixeron que era unha moi boa persoa, moi bo xerente, dialogante, boa xente, e a min que aparte tamén, teño a sensación de que o que fulminou foron casi os conselleiros que máis comidilla daban e que máis visibilidade tiñan, porque eu sinceramente pois non conozco a maioría desta gente. Igual vos sí, pero eu non. Pero xa coñecemos a conselleira de Medio Rural, xa que coñecemos a conselleira de Medio Rural, xa coñecemos tamén o conselleiro do Mar, que tamén tes a DL pirómano, un pouco. Sí. Como galego que son, galego, sí. Claro. Imagínate ser de Cualedro, como a min. A verdade é que con pedigrí e todo. Pirómana con carrea, ¿no? Efectivamente. Temos a Alfonso Villares, conselleiro do Mar, que sigue, conselleiro do Mar e aparato digestivo, e que máis temos por aí? E Román Rodríguez, que sigue na Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional. E logo tamén chama un pouco a atención a creación dunha nova Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude por parte de José López, non me acordo, se non recordo mal, é alcalde da Estrada. E moi amigo de Rueda. E podría ser alero do Breogán, porque mide 2 metros 04. Anda, mira. Así como Que foi o que remarcou a Voz de Galicia dela, a súa altura. Básicamente, sí. A verdade é que os perfis da Voz de Galicia son fantasía, son era fantasía. Sí. A mí gustoume moito tamén o da conselleira de Medio Rural, que decía unha señora que sabe de vacas. Sí, literalmente. Era que se pone los tacones e se pone las botas para muxir vacas. Bueno, o mellor dudamos un pouco. Lembremos imaxes de algúns presidentes como apagaban incendios tamén, o sea, que isto é marca da Xunta de Galicia. A nivel estrutura, pois bueno, esas novas creacións tamén falar de que desaparece a Consellería de Mobilidade, que queda integrada como unha parte da dirección de Diego Calvo, non sei de Plástico Santi. Porque deportes, presidencia, xustiza, deportes e mobilidade, porque está todo moi relacionado. Se te moves ben, pois colles autobús, non sei, é unha cousa un pouco extraña. Claro. De mobilidade a pé, igual é un pouco o que esperan que fagamos xa, que nos movamos nos e xa está. Non sei como valorades esta nova estrutura, todos estes cambios en que dirección apuntan, supoñemos que evidentemente Alfonso Rueda quere marcar un perfil propio xa, un novo goberno de seu, pero bueno, non sei se coñecedes algunha cousa que queredes comentar sobre eles, Lara. Empezamos por ti. A ver, eu creo que efectivamente o feito de quitar as vicepresidencias pois xa quere mandar esa mensaxe de que non haxa especulacións de quen pode ser o seu sucesor ou o seu delfín, e que quere marcar ese perfil propio de o presidente son eu e ese perfil presidencialista. E logo, por exemplo, a min chamaron a atención algúns cambios, con independencia dos que marcharon, coincido con vos no, pois, que me sorprendeu moito que Comesaña non seguira, porque creo que dentro de que a sanidade é moi complexa de xestionar e que pois, ideolóxicamente podes estar máis ou menos de acordo, creo que sí que había esa sensación de que era un tío dialogante, que era pois unha persoa que sempre daba moitas, sobre todo coa prensa, daba sempre moitas explicacións de todo o que podería, digamos, ter máis complexidade. Creo que o cambio responde máis o feito de que un dos grandes proxectos da Xunta nesta legislatura é ese centro de protonterapia que se vai facer en Compostela, e como o actual conselleiro de Sanidade pois era técnico de, o responsable de oncoloxía radioterápica, pode ser que vaya por aí, con independencia tamén desas afinidades persoais. E logo tamén me chama a atención, por exemplo, que sacaran a José González de Medio Rural, porque, tamén é verdade que nunca se pode decir o tema dos lumes en Galicia, pois tamén ten esa parte de que hai anos que arde máis e anos que arde menos, pero creo que ou polo menos daba a sensación de que se estaba facendo algunha xestión en inverno. Estaba todo máis controlado, non? Ao mellor despois chega este verán e volver ter moito, pero sí que dabas esa sensación coas aldeas modelo, con algunha outra medida que ele impulsaba,
que a cousa, pois polo menos tiña algo de interese en que os incendios se pagaran no inverno. Entón sí que me chama a atención, e máis despois de ver esas declaracións da nova conselleira desto do ADN pirómano, que en fin, entón é casi como decir non hai nada que facer, é dicir, isto que arda e xa si tal, xa vos contarei as cousas. E logo tamén, houbo así, sobre todo me chama a atención os cambios, pois eso, a consellería esta nova que se crea de cultura, veremos a ver en que se traduce ao final, non? De momento sí que a mí me chamou a atención, porque isto todo tamén funciona un pouco por que elixes tamén, o sea, a parte performativa tan importante. Por exemplo, cal foi o primeiro acto de Rueda, nada máis tomar posesión, ou nada máis ser elexido no Parlamento un par de días antes de tomar posesión? Cal foi o seu primeiro acto como presidente? Inaugurar un foro de empresarios católicos. Cal foi o primeiro acto do conselleiro de Cultura como conselleiro? Reunirse co Consello da Cultura Galega. É dicir, que son cousas que despois hai que ver o que se traducen no día a día, pero bueno, en principio, e eu ademais fun a ese canutazo, bueno, tiña sensación, cando menos, de que, bueno, non ten mala pinta. Obviamente despois hai que ver iso en como se traduce, pero quitando iso, eu creo que un gabinete onde eso non se coñece a moita xente, non hai grandísimos cambios que digas, buf, el gobierno de mi vida. Entón, pues bueno, e despois eso, con xente que vai quedar enfadada, porque Diego Calvo, claro, pasa de ser vicepresidente a ser un conselleiro, eso, de unas cosas un pouco así... Sí, do refogallo, conselleiro do refogallo, basicamente, do que non había outra cousa. A ver, varios elementos. Primeiro, a estrutura como tal non a sabemos aínda. Temos algún dato xa que o tema de que a mobilidade pase a macro consellería de bazar de cositas tamén, efectivamente, porque isto xa é, vamos, unha cousa, en fin. E logo que o tema das vicepresidencias matizaría un pouco, empezando así polo tema de Diego Calvo, porque a ver, as vicepresidencias normalmente sobre todo sirven para dar algún tipo de sinal político, ¿no? O sea, sobre todo cando tes, por exemplo, un goberno de coalición ou demais elementos, non? O importante das consellerías é o peso que ao final teñen. Un exemplo claro, por exemplo, en España no goberno do Estado de Félix Bolaños. Félix Bolaños non é vicepresidente. Sin embargo, é probablemente é o ministro con máis rango, digamos, polas competencias que ten. Diego Calvo ten a relación co Parlamento de Galicia, por exemplo. Ten xusticia. E a Consellería de Presidencia. Quero dicir, ten deportes tamén. Pero quero dicir, ten unha serie de atribucións que son extremadamente relevantes. Por lo tanto, non teño tan claro hasta que punto está rebaixado. Simplemente quitaron o título de vicepresidente, pero en fin, porque, bueno, pues Rueda xa dixo nunha entrevista, ¿no?, que está aquí para quedarse, que tampouco ten previsto estar aquí 4 aniños e, digamos, deixar algún delfín xa mínimamente designado, ¿no? Eso tamén o decía Feijóo. Bueno, tamén o decía, bueno, que Feijóo, hasta a ver, que te llaman de Madrid. Sí, pero bueno, no, dices polo tema de Madrid, ¿no?, que non interesa a Madrid. Sí, bueno, efectivamente. Ese é o primeiro elemento. O segundo elemento é, bueno, sempre que empeza un goberno novo, sempre un como cidadano dun país, no, dice, bueno, pues ojalá acerten moito. Non nos primeiros 100 días de gracia, que acerten moito ao longo dos 4 anos. O sea, esperemos que estas 13 personas teñan moitos acertos, aínda que estemos máis ou menos de acordo con eles, seamos máis da súa corda ou estemos directamente na oposición, ¿no? Pero que al menos teñan certos acertos porque non se supón que ao país lle irá ben, ¿no? O problema é que este goberno Rueda ten moito de Feijóo e ten moito de perfiles moi coñecidos. O primeiro que me ven á cabeza é o de Fabiola García, é dicir, que ela leva servicios sociais e a principal responsable dentro do goberno, por exemplo, das residencias de terceira idade, cousa que foi extremadamente crítica durante o último mandato de Feijóo e particularmente durante despois da pandemia. Outro caso crítico, a conselleira de Medio Ambiente, xa por un tema moito máis recente que foi a crise dos pellets, que foi amplísimamente criticada, casi unanimemente por xa non só a xestión en sí, sino como fixo o seu labor de comunicación, porque aí digamos que Rueda tirou un pouco os leóns, se puxo de perfil e foi ela que levou prácticamente toda a defensa da política ou a ausencia de política da Xunta neste eido, ¿no? O sea, son dúas conselleiras neste caso que me sorprende que sigan así, ¿no?, de forma casi acrítica, ¿no?, por parte de Rueda. Y creo que esa está. Unha análise maravillosa e completísima. Pero tamén hai que pagar a entrevista que fixo antes de dárselo a Ángeles Vázquez. Bueno, eso hai que pagarlo de alguna maneira. Un último elemento, e cando comentamos o de Comesaña, ¿no?, por exemplo, un perfil como de Comesaña que efectivamente era probablemente positivo e dando por feito que non é el que dixo, mira, estou cansado, me vou, e que Rueda dixo.
estos somos un consello de asunta de amigos, de amigotes. Que eu creo que eso tamén explica o nomeamento, é verdad, o dixo el. Bueno, de amigotes, no, o digo eu así un pouco con un tono así un pouco como a democracia ourensana. ourensana. O nomeamento do alcalde da Estrada en cultura, eu creo que ten moito que ver con eso. Todos esperábamos que fora Valentín García, que é unha persona que se leva moito tempo nesa consellería. Hasta él o esperaba, e que ten, digamos, casi todo o mundo ten bastante boa opinión del, que non é unha persona que precisamente fora problemática. Bueno, pois nomea o alcalde da Estrada, que ten un perfil precisamente que non ten moito que ver co ámbito da cultura, e xa non só co ámbito da cultura, senón cos perfiles cos que se vai ver abocado a falar, quer dizer, que un señor bueno, pois de outro tipo de cousas, non sei, o vería máis en promoción económica, en emprego, en xuventude, en deportes, efectivamente. Tivo moi bo resultado o Partido Popular na Estrada, el volcouse moito na campaña e, bueno, pois hai que pagar ese tipo tamén de cousas, como decías. A mí chamaba a atención... Pero tamén en Teo, podía ser alcaldesa de Teo. Tamén podía ser, a Lucía Galo. Sí que é verdade que a mí me chamou a atención o que diste de que mantivera certos perfis que sí que xeran problemas e que quites o que, obviamente, pois a sanidade hai algo que sempre se vai a criticar, porque nunca vai decir isto é unha e máis porque tamén entran cuestións de tipo ideolóxico, pero chamame a atención que a elo aparte e que outras consellerías pois non faga iso. Que pasa? Que tamén é verdade que el, cando ganou as eleccións, dixo, non, é que a min refrendaronme con 40 diputados e non sei cantos mil votos, millóns de votos, entón claro, eu pois pa diante. Claro. Decir, tamén é certo que os cambios que ia a facer era lóxico que non foran de gran calado, o sea, tiña que equilibrar o feito de que é o seu primeiro gabinete completo e o feito de decir, home, a min deronme 40 diputados e aí pois tento a razón do mundo, tens 40 diputados, tens dous máis que haya maioría absoluta, pois efectivamente en certo modo hai un refrendo cidadán que despois hai moitos matices aquí, pero bueno, da túa xestión e dos teus conselleiros, pois pa diante, pois haberá un refrendo cidadán de Ángeles e a súa maneira de xestionar os pellets, haberá un refrendo cidadán probablemente das residencias que non fixeran unha sola residencia pública nos últimos 15 anos. Ben, a vida conta o coñecemento dos conselleiros que había. Roy, que tenemos que... Sí, que non creo que se refrendara precisamente os conselleiros, pero tes toda a razón, que efectivamente esa foi a súa justificación. Está parecendo un debate interesantísimo. Estuve aquí vendo o partido de tenis, é maravilloso, pero son as 9:10, entonces vamos correr rapidísimo porque, bueno, non quero esquecer tamén de decir que a líder da oposición do BNG presentou un shadow cabinet, que se le llaman por aí, un goberno alternativo, porque non inventou ela, isto leva facendo en Inglaterra moito tempo, tamén o fixo Feijóo, se non me equivoco, intento non facer no Estado, algo así, bueno, igual me estou intentando un lío, algo fixo. Fixo Salvador Illa en Cataluña, e fixo Beiras no 97. Sí, o sea que isto está todo inventado, pero bueno, presentou un goberno alternativo para facer unha oposición e calcou a estrutura do goberno de Rueda. Temos algúns perfiles, por nomear algúns, a Iago Tabarés, que sería o equivalente a Diego Calvo de Presidencia e Xustiza de Deportes, Olaya Rodil en Política Social, a deputada por Ourense no Apresas de Facenda e Administración Pública, Alexandra Fernández, ex en Marea hace muchísimos años, para aqueles que a coñecimos ali, estaría en Vivenda e Infraestructuras, Mercedes Queixas en Cultura, en fin, unha estructura calcada totalmente que, bueno, que o que supón que o obxectivo é ter unha fiscalización moi polo miúdo de cada consellería, de cada acción de goberno e que haxa alguén que responda por cada medida que tome o goberno. Vamos xa a avanzar a previa das eleccións porque xa nos bota o tempo encima, porque sabemos que hoxe temos eleccións en Euskadi, eleccións que están moi abertas, a verdade é que temos sorte entre comillas en Ouqué, porque dende que empezamos temos eleccións abertas sempre, entonces é unha maravilla, así que quedadevos logo a ver o reconto connosco a partir das 9 e vamos simplemente, xa sin analizar nin nada, vamos repasar como foi esta última semana de campaña, porque estaba sendo unha campaña tranquila, onde non había excesivas estridencias, ata que de repente, bueno, primeiro porque lle lanzaron a Pradales, o candidato do PNV, lanzaronlle un bote de, bueno, algo de gas pementa nun meeting, pero ademais todo xa estourou cando nunha entrevista en Hora 25 o candidato de H. Bildu pois dixo unhas, vamos deixar desafortunadas, quizá, non sei, podemos analizarlo despois, declaracións que, bueno, dende logo sí que deron que falar sobre a banda terrorista ETA. Vamos a escoitar a Pello Enchandiano de H. Bildu. Derechos humanos. Para fijar memoria es importante también fijar conceptos. ¿ETA fue un grupo terrorista? ETA fue un grupo armado,
bueno, las consideraciones o las denominaciones pueden ser diversas. La violencia del Estado también puede tener diferentes títulos, pero no creo que esa sea tanta la cuestión, ¿no? Evidentemente hay diferentes puntos de vista de lo que ha supuesto, me da igual, los GAL, la tortura por parte de las fuerzas y cuerpos policiales, ETA. Hay diferentes puntos de vista. Yo creo que hay un consenso fundamental hoy en la sociedad vasca, después de ya más de 15 años de la desaparición de ETA, que es que ese ciclo lo hemos dejado atrás y que afortunadamente ETA no existe, y que a partir de aquí podemos construir el futuro de una forma mucho más compartida, y también la memoria en torno a lo que ha sido el pasado de una forma plural y basándonos en el respeto de todas las víctimas. No pasa de ahí de considerarlo grupo armado. No pasa de considerarlo grupo terrorista, una banda terrorista ETA. No me parece que esa sea la cuestión fundamental. Es una cuestión muy importante considerar si ETA fue una banda terrorista o no. Sí, pero ¿qué es terrorismo hoy en día, no? Lo que está haciendo Israel contra Palestina es terrorismo. Bueno, pues podemos discutir sobre las consideraciones en torno al terrorismo, qué es terrorismo, qué no es terrorismo, pero mucho más allá me parece que la cuestión principal es diagnosticar en términos políticos cómo se superan los conflictos políticos, y yo creo que en este país hemos avanzado muchísimo. Yo quiero poner en valor la aportación que ha hecho la izquierda independentista para sacar de la ecuación política vasca la violencia de ETA. Hay personas en EH Bildu que han pagado con más de 6 años y medio de cárcel su empeño por desactivar la violencia de ETA. Y esas personas, cuando fueron encarceladas, fueron catalogadas como terroristas y han pasado 6 años y medio en la cárcel, y después han sido absueltos, y hoy todavía hay gente en el Estado español que los considera terroristas. Por lo tanto, yo creo que este debate lo tenemos que superar, y yo creo que la sociedad vasca está muy por delante, ya que estamos en otro ciclo político donde estos debates yo creo que hay que... ¿Qué es terrorismo? Dices mientras clavas mi pupila azul. En tu pupila azul era algo así la historia. En fin, Lara, solo un comentario totalmente tontorrón. Como fai Emar para facer esas voces que fai? Gracias por preguntarlo. É algo que de verdad. Eu creo que aí empeza o problema. Empeza o problema. Fálate así e ao final perdeste. Sí, ya. Ou te vas. Todos, porque además é como que cada vez é máis como cultural. Como un si bemol máis grave, ¿no? Sí. É como cando fala Iván Iglesias polo... Sí, como cando fala polo micro para decir que venga, que animaos con la escaleta, que nos quedan 2 vídeos por meter. Evidentemente estas declaracións tuveron toda a polémica e tuveron resposta por parte do candidato do Partido Socialista. Tamén na cadena SER, en Hoy por Hoy, escoitamos ao candidato do Partido Socialista, Eneco Andueza. Es que ante este argumento solo cabe afirmar 2 cosas. Uno, que la única verdad que dice el señor Ochandiano es que efectivamente ETA ya no existe. Y después, que ETA fue una banda terrorista y que el señor Ochandiano demuestra una vez más que es un absoluto cobarde. Es lo único que se puede decir frente a eso. Porque esas declaraciones me parecen de una bajeza moral tremenda. ¿Y la lectura que usted puede hacer de por qué este aumento de votos, señor Andueza? Pues mire, lo desconozco. Yo lo único que sé es que a partir del próximo día 21 de abril, el garante de la estabilidad, de que Euskadi no caiga en ningún tipo de proceso soberanista, independentista, de que esta gente no llegue al gobierno, va a ser el Partido Socialista de Euskadi, Euskadi Esquerra. Por tanto, nosotros vamos a ser la garantía de que Euskadi no caiga en sus manos, de que Euskadi sea un territorio, una tierra que siga desde el camino de la modernidad, de la transformación, de los avances sociales, la estela que dejamos en otro momento también los socialistas, porque hay algunos que también es cierto que están viviendo de la inercia de los gobiernos socialistas en Euskadi, que desde luego siempre han demostrado que gestionamos muchísimo mejor que los demás. Yo solo digo que si va a haber un dique de contención el próximo día 21 de abril, ese va a ser el Partido Socialista. Por eso conviene aglutinar el voto en torno al Partido Socialista, porque nosotros primero vamos a impedir que EH Bildu gobierne y segundo, vamos a hacer que la política vasca esté centrada en lo que verdaderamente le importa a la ciudadanía. Ay, Eneco, ¿qué es Euskadi? ¿Un territorio, un país, una nación? No sabía, estaba aí, non sabía que palabra utilizar, Eneco. É fascinante este tipo de cousas que deberían estar claras nos gabinetes de comunicación dos partidos. Pero se nos pierde.
que se van. Se van. Creo que esa pregunta era bastante evidente que ya iban a facer a Pello Chandiano, creo eu, vamos, con independencia de que debatamos sobre si se debe centrar de novo sobre ETA unha campaña electoral, que tamén se pasou aquí en Galicia, e, é dicir, porque isto pasou aquí, con independencia de se iso debe ser, que eu creo que non, xa, é dicir, estamos noutro ciclo, pero que esa pregunta iban a facer, entón tes que ser capaz de dar unha resposta moitísimo máis contundente, tamén polo propio ben do teu partido, porque ao final unha das cuestións que eu creo que tamén se lle día a Bildu é precisamente que foi quen de facer esa transición e de que hai moitísimos cargos dentro de Bildu que foron claves para que pudera haber esa paz en Euskadi. Entón, claro, que eu pillen así neste tipo de renuncios, non sei, eu a verdade é que creo que lle puido marcar moito, ao mellor agora resulta que sacan 31 ou 30 ou son primeira forza e que non ten, ao mellor ten máis relevancia ao debate a nivel estatal do que pode ter en Euskadi, probablemente sexa así, pero sí que é verdade que eu creo que unha cuestión que lle iban a preguntar, vamos, isto de, como dicía Diego, no gabinete tiña que haber, vamos, esa pregunta de primeira. Vamos, sobre aviso, pasa un medio estatal, vanche preguntar. E tivo sorte que foi na ser, porque se chega a hacer isto na COPE. Bueno, na COPE xa non creo que vayan, de verdade. Non sei se van. Non sei. Ou en Onda Cero incluso. Ou en Onda Cero. Que al final depende de segundo lle dé o día. Bueno, o tema de ETA os federa a todos bastante, verdad, en ese sentido. A verdad que no, pero, primer elemento é que o Partido Popular de Galicia falou máis de ETA que o Partido Popular de Euskadi nesta campaña. Quero dicir, o sea, si comparamos as súas campañas, o sea, o tema de ETA estaba absolutamente desaparecido da campaña vasca, completa, e que de feito a primeira semana da campaña vasca foi de moi baixo perfil. É dicir, en eso, de feito, podemos comentar, houve moitas similitudes no que pasa en Euskadi e no que pasou en Galicia fai 2 meses, ¿no? Ou 3 incluso, non 2. O tema de ETA, bien, eso, non tuvo prácticamente ningún tipo de incidencia na campaña hasta que pasou, efectivamente, pues, esa entrevista bastante desafortunada vista desde fora, lóxicamente. O sea, calquera de nós nesa entrevista diríamos, pues sí, é unha banda terrorista, a mí que me da igual. Que pasa? Que ele é o portavoz dunha coalición de partidos que é Bildu, e se chega a decir outra cousa diferente, é dicir, se chega a decir, efectivamente, isto é unha banda terrorista, o día seguinte vai ter que rendir contas nese partido, tería problemas seguramente dentro, porque aí hai toda unha discusión interna sobre por que nos preguntan a nos isto e non aos demais, entón como calificamos determinada violencia de Estado comparado coa violencia de ETA, é dicir, hai todo un arsenal de argumentos tamén dentro do propio partido que evidentemente lle dificulta moito a calquer candidato de Bildu responder a esa pregunta de forma tan clara como a todos nos gustaría. De todas maneiras, non creo que isto teña unha incidencia electoral demasiado grande. Recordemos que nas municipales había directamente candidatos ás municipales que foran xente que fora condenada, non? Que aquí defendemos, evidentemente, que calquer persona que xa cumpliu a súa condena ten os mesmos dereitos que tiña antes de, digamos, de non cumplila, por así decirlo, ¿no? Pero bueno, desafortunado desde logo que puxeran a xente nas listas que fora condenada por terrorismo, pero aínda así eso non tuvo coste electoral. Quero dicir que el faga isto, evidentemente desde fora de Euskadi se lee como un drama e a nivel dentro non creo que teña un impacto demasiado importante. Pois con esta previa, se vos parece, vamos facer unha pequena pausa porque imos cambiar xa de rexistro, deixamos o día de normal e nos poñemos en modo xa electoral. Deixamos vos con uns minutiños musicais de transición, ¿no? Porque dime Iván, que me estás dicindo? No, primeiro aproveitamos para facer promo do outro programa que temos, programa deportivo, efectivamente. Vale. Pois deixamos vos con unha promo do noso programa deportivo que lo está petando. Sí, xa, a continuación. E despois a continuación con unos minutos musicales de la inteligencia artificial, sesión de Mariano Rajoy. Vémonos en nada, en 4 minutiños estamos aquí de volta. Non vos marchedes, Veña, ata ahora. Cando tú dices son saltador de pértiga, que dice a xente? Eso de saltar co pau. Miguel, pértiga. Cal é o título máis grande que conseguiches hasta ahora? Campeón galego. Como se chega a eso? Entrenando moito. E canto entrenas? De luns a venres 2 horas todos os días. Objetivos? Ir ao Campeonato de España. Me esforzo ben para ir este ano. Ten moita dificultad? Vamos a poñelo obxectivamente. Fútbol, dificultad? Un 5 un 6. Un 5 un 6. En fondo? Un 8 un 9. Pértiga? Un 10. E canto tempo crees que podría tardar en facer un salto? Hai uns cantos meses, porque coller forza, técnica... Enseñaríasme un pouco o que é a pértiga xa, ese pau. Vale. Pois esta pértiga é unha pértiga de 130 libras, as libras que aguantaría o peso, mide 4 metros de longo. Como sería a técnica? 10-12 pasos de carreira, ves correndo e...
bates e subes. Impresiona, sobre todo a primeira vez que a doblas, pero pues se move. Canto podes chegar a saltar? Eu teño 380. Non dá como moita impresión? Ao principio sí que impresiona, pero logo vas te acostumando e todo é que te guste, en verdade. O que máis me gusta é a sensación de caer na colchoneta, que caes ben. Claro. Probo e... vale. É domingo pola mañá, estamos en Monterrey, zona de atletismo, e non vos vades a creer para que toca salto con pértiga. Temos que facer un seguro. Tú crees que eu podería facer un salto en pértiga? Eso está moi convencido. Sí, non con carreira moi alto, pero sí. Pero unha iniciación. Como faríamos? Ahora, a partir de ahora eres o profe. Con este agarre, entrar rápido, con ganas. Podo entrar rápido. Ahora, ganas ahora mismo está me dando un medo que flipas. Iván, faríasme o favor, agora no, que se me poida identificar despois do salto. Vale, pois agora tes que por así a pértega. Sería así, con esto así tal cual. E ahora a técnica? Con esta perna, fas así, vamos. Vale. Tens que meterte... Sí. Tens que meterte por este lado da pértega. Polo outro lado? Sí. Vale, pois veña. Todo por maniotas. Hostia. Casi me mato. Claro, non me dou tempo a saltar. Guau, chaval. Vale, o sea, probo e... Bueno, salteino. Sobrevivín, é divertido. Se alguén quere probar, que veña a probar, que mola. Co que ten que falar se quere probar facer pértiga a unha persona? Club Deportiva Purísima, que é no que eu estou, ou o Ourense Atletismo. Pois agradecemosche moitísimo que nos dedicaras este tempo un domingo así pola mañá. Esperamos que che vaya moi ben, que chegues a ese campeonato de España, que chegues e ganes. Un placer, pero vete ganando. Gracias. ¿Ustedes piensan antes de hablar o hablan tras pensar? Tal, xa estamos aquí outra vez. Vamos facer, bueno, íbamos facer o seguimento das eleccións de Euskadi, pero aquí esta xente non hai resultados disponibles, así que non teño moita cousa que decirvos. Pero sí que me fai moitísima, pero moitísima ilusión. Despois de moitísimo tempo, teño aquí a miña dereita, e levo moito tempo querendo decir isto, Iván Olmos. Boas noites. Moi boas noites, Que señor tal? Víctor Barbosa, señor director. Señor director, Estrenas el que se fue a Sevilla. Perdió la silla, sí, es lo que hay, es lo que hay. Aceptamos. El que se fue a sumar. Pero tal? bueno, ¿Qué o bo é que eres unha Cristina Pardo mellorada. Sí, sí, falta un pouco de pelo, pero bueno, sí, tamén é verdade. Soy un pouco menos facha falta ser tamén, un pouco máis facha, efectivamente.
Pois sí, isto é un placer, tal? a verdade. Que tal Estou estás? síntome raro, porque facía tempo que non viña aquí, a verdade que é un pouco extraño, pero bueno, se é para comentar unha selección, xa que non puiden comentar as galegas, pois polo menos vou comentar as de Euskadi. Non querrás comentar as galegas, Casi non? mellor que non puiden, tamén é certo, sí, no, é certo. Pero bueno, estas teñen pinta de ser tamén axustadas, entonces, bueno, vou imaginar que son vasco por un rato, vale, para meterme dentro do papel. Vale. Non viñen antes, estaba queimando unhos montes por eso de que saber demostrar que ao exterior o meu ADN. Claro, E dicir, esa galeguidade o que galego traes. ten que queimar montes. Porque Vale, se o dixo- acórdate de que se non o dixo golpes a na mesa, conselleira, vale? se o di- Golpes perdón, na- se o dixo a conselleira é porque hai que facelo. queimar No, montes. evidentemente non. Bueno, Iván Olmos, moitas gracias, xa. Humor, creatividad. Podes marchar outra vez. En Xito xa non hai moito monte. Por eso Pois, digo, aí benvido de volta Iván Olmos. Moitas gracias. Sigue connosco Lara Salgado ata as 9:30 porque despois ten que marchar porque ten que madrugar unha cousa moi loca o que ten que madrugar. Sigue connosco Rui Pérez Vilas. Porque non ten que madrugar. Non ten que madrugar, somos xente de noite. Porque non le gusta. No, porque os mellores periodistas estamos no fin de semana ahora. É de noite. É de noite. E pola mañá tamén, Queres aclarar por que o dis? No, xa, quen quiera entender quen entienda. Aclara, nada de déxate Nada, de- hombre, no, que Cantizano que vuelva al corazón, que se le da mejor. Diego Freire, ¿qué tal? Pues nada, aquí seguimos. Seguimos aquí. Seguimos, sí, con alegría e dinamismo, Con que non nos alegría e dixera dinamismo, aínda hoxe. Efectivamente. Pois nada, Iván Olmos, temos un convidado Temos máis. un convidado especial e acabo de ver que por fin temos resultados. Vámonos a dar agora porque non sei canto hai escrutado, a verdad, honestamente, o sea, Euskadi está bien ser unha potencia industrial e tecnológica, pues estaría ben facer unha aplicación, Muy bendito. normal. Unha aplicación, punto. Unha aplicación, a secas. Isto é unha puñetera mierda, honestamente, esta web así mal feita que fixeron aquí. Pero bueno, hai resultados que vamos a dar brevemente antes de presentar o noso novo convidado que nos está agardando dende Euskadi. Sin saber eu moi ben canto hai escrutado, porque como decías... Con algo de voto escrutado. Con algo de voto escrutado. Ai, carai, xa vai bastante. Aquí está, 36,06%. Claro, Un- 40, ves. Casi 40% escrutado. Temos neste momento en cabeza o PNV con 28 escanos. Seguiño de preto por EH Bildu con tamén 28 escanos, pero a 11.000 votos de distancia. O Partido Socialista de Euskadi, PSE, 11 escanos. Partido Popular 7 escanos e entraría Vox de novo, non entraría no que xa estaba. Vox repetiría o resultado con un escano. Quedan fora Sumar e Podemos, que de momento Sumar vai en cabeza con 12.000 e Podemos con 8.000, pero os dous fora, así que tampouco vale de moito. E agora si vamos a saludar ao noso convidado estrela especial por primeira vez en UK que nos escoita dende Euskadi, Brais Temos conexión en Freire. Euskadi, tío, que fuerte esto. Flipas, ¿Verdad? la tecnología. A ver, Brais, bo día, boa tarde, boa noite, o que queras. Que tal? Moi boa tarde, moi boa noite dende aquí, dende Álava, dende Nanclas de la Oca. Moitas gracias polo convite. Gracias a ti por estar, Brais Freire Braña, non? Ou Braña, xa non, Braña, non? Correcto. Braña. Bien, xurista e politólogo, bo amigo do UK, aínda que aínda non tuveramos o placer de telo con nós, pero a verdad que genial que poidas atendernos hoxe. Eu quería preguntarche antes de pasar á mesa e que aquí o meu compañeiro Víctor abra debate e comentar estes resultados provisionais. É a primeira vez, porque ti galego, coruñés de feito, votaches nestas eleccións vascas. Votaches nas galegas tamén? Sí, sí. O sea que feches un... En todas partes. Claro, este dice, bueno, e mañana me empadrono en Cataluña, e votamos nas É que- cartas tamén. Efectivamente, o sea, eu son da Coruña, pero comezo o meu doutorado aquí na UPV dentro de pouco, en setembro, e pois sí, xa é onde me mudo a Álava os próximos polo menos 5 anos, así que un vasco máis, un de tantos galegos emigrados en Euskadi. Efectivamente, bueno, viviches un pouco entón esta campaña intensa no sentido de como son os vascos de intensos, que non é moito en general, pero imagínome que algunha percepción terías durante estes últimos 15 días. Contanos como se viviu esa campaña en persoa, vivindo aí, a pé de rúa. Bueno, a verdade é que foi unha campaña relativamente tranquila ata esta última semana. Tamén houve unhas cousas que fixeron que a campaña fora un pouco tranquila, a miña opinión. Por exemplo, a vitoria do Atleti na Copa do Rei parece unha tontería, pero Euskadi paralizouse completamente, incluso aquí na provincia de Álava, que a xente non é necesariamente do Atleti, moita é do Alavés, pero había xente que pasou ali o fin de semana para ver o ambiente, e iso fixo que os partidos deixaran de facer campaña. Tamén a morte de Ardanza, que morreu non hai moito, fixo que houbera moita, pois, digamos, un ton máis institucional por parte de todos os partidos, xa que pois, estivo gobernando moito tempo, de 85 a 99, creo. E entonces foi unha campaña un pouco extraña, así que é certo que polo que me contabades antes, pois Pello Chandiano abriu un pouco a veda, ademais do que lle ocorreu a
Pradales, non no mitin de Santurtzi co gas pimienta, pero unha campaña, pois sí, a vasca, bastante tranquila, en xeral. Unha campaña bastante tranquila que neses últimos días, nesa última semana, ETA pasou a formar parte, digamos, do debate. A miña dúbida, a miña pregunta, xa o comentaban aquí os compañeros que están na mesa, pero quería preguntarcho a ti directamente, que estiveches ali. Consideras que realmente a resposta de Pío Chandiano, que deu tanto que falar aquela entrevista de Mike Bretos en Hora 25, move votos en Euskadi, ou é algo que dende fora consideramos que pode ter influencia e que en Euskadi que isto xa está superado e que aquí non vai mover ningún voto? A resposta complicada, evidentemente, pero sí que penso que nin tanto nin tampouco. É dicir, sí que non ten a impacto que igual podemos pensar que tenden de outras recunchos do Estado español, incluso en Galicia ou en Cataluña, que temos a idea do nacionalismo diferente, non máis normalizado, evidentemente. Pero aínda así, sí que é certo que Bildu tiña todas as de gañar nesta campaña. Penso que foron un pouco a asegurar tamén co candidato, o sea, non pretenderon gañar o grande, non pretenderon construir un liderado tamén que acompañara esas siglas, sino que foron un pouco a intentar pasar desapercibidos o máximo posible, non falar pois de vivenda, por exemplo, que é algo que pois que importa moito tamén aquí en Euskal Herria, temas así, pero claro, sí que é certo que había moita xente que nunca se planteara votar a Bildu que estaba pensando en facelo. E, por exemplo, eu tamén teño a visión da provincia de Álava, na que, por exemplo, en Vitoria, hoxe en día o 50% da xente de Álava ten pais ou avós que son de fora de Euskadi. E aínda que se criaran aquí, estudaran aquí, sí que teñen unha visión diferente, tamén se ven como votan máis o Partido Socialista, o Partido Popular. E igual sí que houbo xente que no último minuto por iso puido pois pensar en non ir a votar. Pero creo que é algo que nunca saberemos, porque ao final Bildu vai ter uns resultados moi bons, e ao final unhas eleccións gañanse tamén na narrativa ao día seguinte. E creo que ninguén se vai acordar moito se Bildu é quen de empatar en escanos con PNV e vender pois esa idea de que son alternativa de goberno en Euskadi, o de ETA pois será un pouco desapercibido. Pero sí que algún voto puido mobilizar, pero non sei ata que punto sería algo, digamos, crucial. Bueno, seguimos agora contigo, Brai, e ademais pasarás tamén a formar parte do debate na mesa. Neste momento con un 40,06% escrutado, os resultados xa, hostia, vas rapidísimo tú, Víctor, me cago en 10. 44 con 42 xa. Pois a mí non me actualizas tamén. Pois seguimos con 44 con 42, temos o PNV en cabeza con 28 escanos, EH Bildu con 28, Partido Socialista en terceira posición con 11 escanos, subiría un con respecto ao ano 2020, Partido Popular 7, tamén sube un con respecto ao 2020, Vox mantén o seu escano e Sumar e Podemos quedan fora do Parlamento. Isto é cun 44,42% escrutado. Unha cousa curiosa que estou aquí vendo, en Áraba PNV e Bildu empatan a 8 escanos, en Vizcaya o PNV ten 11 e Bildu 8, en Guipúzcoa o PNV ten 9 e Bildu 12. Forza política máis votada, de momento, en Guipúzcoa. Pero bueno, mantese ese empate con 28 escanos, perde 3 o PNV, sube 7 EH Bildu. Logo falaremos de como pode afectar isto a gobernabilidade, pero bueno, un primeiro comentario sobre os resultados, Lara. Eu creo que dame un pouco a sensación de que xa vai quedar así o conto, non sei por qué. Acábame de vir agora así un pensamento, porque ahora mirando a porcentaxe de voto, sí que é certo que baixa o PNV respecto a fai 4 anos, pero en relación a fai nada, que comentábamos que levaban o 30 e pouco escrutado, xa se vai diferenciando un chisquiño máis de Bildu, é dicir, ese gran empate que se podía ver, sí que é certo que a nivel de escanos probablemente, se non quede así, vai haber moi pouca diferencia e vai dar esa sensación de empate, pero a nivel de votos e a nivel de porcentaxe xa parece que se vai indo un pouco PNV. Claro, hai que ver tamén como se está facendo o escrutinio por provincias, porque sí que é certo que ten deses 28, como dicía Diego, 12 son en Guipúzcoa. Claro, aquí xa me perdo de cales son o sea, aquí en Galicia témolo claro, non? Empeza sempre a dereita moi fuerte porque os sitios pequenos onde máis se vota a dereita e entón acabas antes do escrutinio. Aquí en Euskadi esas claves non as teño, pero dá má sensación de que pode estar así a cousa, de que pode ser que finalmente o PNV sexa quen de reter esa primeira posición e que Bildu igualmente, aínda que suba, evidentemente este un pouco a xestión das expectativas, non? Había algunhas enquisas que lle daban esa primeira forza, se finalmente non é quen de conseguila, pois esa xestión de expectativa o mellor dá sensación de peor resultado, cando en realidade pois é evidente a subida de agora mesmo de 7 escanos, e sobre todo que non solamente lle está roubando o PNV, é que tamén está
bueno, poderíamos interpretar que lle roubou o PP, que tampouco sería así, pero bueno, sí que é bastante a subida e tampouco é tanta baixada do PNV. Podía ser peor, pero bueno, sí que pode ser, daba a sensación de que pode quedarse así a cousa. Podría ben ser quedar así a cousa, sí, a verdade é que o escenario parece un pouco que debuxaba Lara, non sei, Roy, se tes algunha clave de por que estes votos en Guipúzcoa. Se non lle preguntamos, podemos preguntar a Brais se sabe por que está liderado en Guipúzcoa. Guipúzcoa sempre foi, digamos, a plaza máis exitosa para Bildu, da mesma forma que Vizcaya para o PNV e Araba para as forzas estatais, non? O PP e o PSOE, que eso sempre foi así. Hai que ter en conta de todos modos que a proporción que manda cada provincia é non proporción, que mandan todas exactamente o mesmo número de diputados, verdad, que en Galicia sempre nos queixamos, non, con razón, de que todas as provincias mandan 10 diputados de base, non, que al sobre representa aquelas que están máis pobradas. En Euskadi aínda máis salvaxe, no sentido de que Araba, que representa algo así como 15% da poboación de Euskadi, manda os mesmos diputados que Vizcaya, que creo que ten máis de 1 millón de habitantes. De feito, precisamente por eso, o sea, por esa razón, neste momento Vox tería un deputado na Cámara, malia ter apenas, ata o momento, con un 48% xa escrutado, 9.400 votos, non? Se nos fixamos, por exemplo, Sumar, Podemos, teñen 16.001, 11.000 outro, e están fora do Parlamento Vasco, por eso, precisamente porque hai esa sobrerepresentación de Áraba, que é menor en poboación, pero ten o mismo. De feito, non chega nin o 2% se facemos a estimación global, é dicir, moi pouco porcentaxe, menos incluso que fai 4 anos, pero igualmente valelle para reter ese escano. Todos os xeitos, do tema de Vox, eu quería comentar o tema da fidelidade de voto, non? Quero dicir que teña unha candidata, bueno, que efectivamente repite, foi diputada no Parlamento Vasco, e os votos que tivo en 2020 máis ou menos se manteñen, non teño aquí ahora mismo os datos, pero por aí van, un 1,96%, claro, en votos todavía non podemos facer a comparativa, pero bueno, máis ou menos se mantén, que eso se ve en outros comicios donde Vox sí que mantén casi sempre unha boa fidelidade. Baixa 9.458 votos. Sí, pero bueno, el porcentaxe de voto escrutado é un 0,1%, é bastante fiel o voto que teñen, sí. Outra cosa que quería comentar, que antes de bueno, para que a xente estamos nunhas eleccións que nos pillan un pouco máis lonxe, non temos todo tan atado e bien atado todo como noutras, e Iván Olmos quería comentar un pouco como funciona o sistema de gobernabilidade en Euskadi, porque ollo que é distinto. É que xa hai moitas diferencias. É moi curioso porque non solamente a que xa comentábamos de que todas as provincias, as 3 provincias neste caso, teñen a mesma representación en escanos, male as diferenzas poboacionais, senón que o propio proceso de investidura é moi distinto ao que se ten tanto nas Cortes Xerais, no Congreso dos Deputados, cando se escolle presidente do Goberno de España, como no resto de comunidades autónomas, non? Se vos fixades, cando a investidura de Pedro Sánchez hai un único candidato proposto polo rei e o que se fai é unha avaliación do Congreso dos Deputados do programa político que presenta ese candidato e podese votar afirmativamente si abstención ou non. Isto permite en moitas ocasións, sabes que na primeira votación precisas de maioría absoluta, nunha segunda votación chega con maioría simple, máis sis que nons, pero isto permite que existan maiorías de bloqueo, é dicir, que no momento en que hai máis votos negativos na segunda votación que votos positivos, bloqueas un goberno e isto que dá lugar normalmente a repeticións electorais como nos ten ocorrido nos últimos anos. En Euskadi non hai lugar a estas maiorías de bloqueo porque é un sistema diferente. Digamos que hai unha única sesión de investidura onde os grupos parlamentarios poden propoñer o seu candidato a Lendakari e nesa mesma sesión de investidura digamos, se avalían os proxectos políticos de todos esos candidatos, ¿no? É dicir, o PNV pode propoñer a Imanol Pradales, aprendimos todos, Imanol Pradales, Eneco Andueza, non son fáciles, Miren bueno, Gorrochatén. Dixen que imos aprendí, máis ou menos, pero imos ao que íbamos. Os candidatos propostos polos grupos parlamentarios, Imanol Pradales por un lado, imaginemos, e Pello Chandiano por outro, e o mellor o Partido Popular dice, pois eu propoño tamén a Javier de Andrés para esta sesión de investidura. Eses 3 candidatos exporían o seu programa político durante 90 minutos, logo falan os grupos parlamentarios e logo votase nominalmente, todos os deputados votan nominalmente a quen dos 3 candidatos propostos queren como Lendakari. E só hai lugar a posible abstención, non hai lugar a votos negativos. Nunha primeira votación precisase maioría absoluta, é dicir, 38 deputados dos 75 que ten a Cámara Vasca, se non se consigue esa maioría absoluta, hai outra votación ás 24 horas, é dicir, o día seguinte, e xa se requeriría maioría simple. Pero como non pode haber votos negativos, pois o que máis votos teña é quen sae Lendakari. Non hai lugar a maiorías de bloqueo de ningún. Home, que europeos tampouco. Sociedade avanzada, a sociedade de Euskadi. Bueno, para facer unha aplicación, non. No, verdad, efectivamente. A verdade que non. Avanzada para lo que les interesa tamén. Sí, certo, non sei se dende alá desde las banks congadas que dirían aquí. Que pouco europeos. Verdad. Brais Freire é unha coña, verdade.
non me tomedes a mal. Brais, non sei se queres comentar algo, apuntar algo que decían aquí os compañeiros. Te comenta Iván, era algo que iba a comentar se non se comentaba porque é algo moi interesante, moi curioso do sistema vasco. Eso fai, pois sí, que non haxa repetición electoral, bueno, alén de que o Lendakari decida facela en algún momento, pero sí, sempre vai haber un Lendakari. Entón, en realidade, a maior cuestión aquí, porque creo que isto é algo que, bueno, xa falaremos despois, supoño, de pactos, posibles pactos de goberno, pero bueno, parece que todo vai quedar como estaba, non? Como PNV e o Partido Socialista de Euskadi gobernando en coalición. Claro, aquí a cuestión non é tanto os votos que teñan entre ambos, porque a única posibilidade de que goberne Bildu é que o apoio ao Partido Popular, o cal non vai ocurrir, evidentemente, a cuestión aquí é se teña unha maioría para poder legislar, porque o problema deste sistema é que, evidentemente, tes un goberno, porque non é posible unha maioría de bloqueo para que non o haxa, pero claro, tes un goberno que non necesariamente ten apoios suficientes para gobernar, pero parece que non é o caso. Parece que algunhas enquisas daban a posibilidade de que non sumaran esa absoluta entre o PNV e o PSOE, pero parece que sí que se vai manter. Agora mesmo estaría, se non me trabuco, 2 por encima na suma, non? 28 e 11. E polo tanto parece que poden ter unha legislatura, ademais de que siga como estaba en canto a pactos, tamén bastante tranquila con respecto a poder gobernar, non? Que ao final o que ten que facer un executivo tamén. Interesante o que apuntabas, Brais. Lara, vouche dar xa casi a última palabra porque tes que marchar, que mañá tes que... Sabes a que hora se levanta esta señora? Sí, dixemo antes, as 4:30. É unha animalada. É unha animalada, Dios mío. Como Ángels, pero o salario non é o mesmo que o de Ángels, non? No, a verdade é que non. Pois, Lara Salgado, non sei se queres comentar algo máis. No, simplemente que a verdade é que é curioso o sistema de elección de Lendakari e imagínome que aquí en Galicia o que pasaría sería que Armando Gea se tería presentado como Por supuesto, como candidato, verdade? Non tedes esa sensación? Sí, claro. Que se tería presentado como candidato e E o fantástico que sería escoitar a Armando Gea durante 90 minutos presentando Claro, un programa de por eso goberno. digo. Ojalá, mira, de verdad. Entón é curioso porque ademais é como super diferente ao que coñecemos, ao que temos aquí no Parlamento de Galicia e tamén o Congreso e nada, simplemente reiterar, non sei canto levamos agora escrutado, un Pois chisquito mira, máis. acaba de aumentar e hai novidades con un 57,01% escrutado neste momento. 28 mira, deputados xa me Bildu, trabuquei. 28 deputados Bildu que se pon en cabeza, número de deputados que non en votos sigue a 17.000 votos do PNV, pero Bildu gañaría as eleccións con 28 deputados, PNV 27, o PS 11, o PP 7, Vox que xa tiña un e agora entraría a sumar con un deputado, non sei por que provincia. Pois non o teño porque teño a comparativa. Debe ser. Que non o sei. Non sei Áraba, se- será ou Vizcaya. Áraba. Áraba, sí. Pero ainda cambiaron bastantes cousas, porque de feito sae Vox entra como dis, No, Vox Vox mantense. mantense, vale. Entra a sumar e ese Lo que pasa deputado que isto perde está o mal, PNV. non, está ben, ale, sí, PNV, entra, sí, bueno, entón nada, xa o que dixen fai 10 minutos xa minutos non xa non vale. vale. Sí que é certo que a porcentaxe de voto é menor de Bildu que respecto ao PNV e tamén o de escanos, entón habería que ver efectivamente que probablemente haxa moita diferencia según en que circunscripción, é dicir, se cadra está tendo máis peso, non sei por onde foi ou por onde perdeu o PNV ese último escano que lle daban este escrutinio fai pouco, pero sí que é curioso porque sí que é curioso porque efectivamente aínda tendo menos porcentaxe e menos votos, probablemente teña moita potencia en certo territorio que é o que lle está dando esa primeira forza. Entón, aí pode andar o tema entre Bildu e o PNV e só vou decir unha cousa antes de marchar que se finalmente Bildu acaba sendo a forza máis votada, a ver os defensores de que goberna a lista máis votada o que din. Só vou decir eso. Con estas a lista máis votada seguiría sendo do PNV. Non, pero si fora en votos, escano. en votos. Ah, bueno, claro, porque eso tamén No le según lle fastidies, vaya o no le rollo. fastidies a Digo, ¿qué es la lista más votada? É que tampouco está claro. Non está claro. Sí, ninguén aquí sabe. Pero non se imagínate, define si nada. en escanos hai unha o sea, eu entendo que a lista máis votada sería en votos se hai un empate de escanos. Correcto. Pero se hai un ten máis escanos que o outro, obviamente xa non hai, o sea, a lista máis votada serían escanos, non, digo. O que está claro es de ganador a ganador. Feijóo y Pello Chandiano. De ganador a ganador, ¿no? Exacto, sí. Pois Lara Salgado, con estas sabias palabras despedimoste, que descanses moito, escoitamos mañá. A ver, porque ver. o mellor acaba de ser aquí a 1 da mañá e xa non No, nos viene bien. aquí por lo algúns sea. temos que traballar de pola mañá e iremos escoitándote no coche como Bueno, sempre. a 4 non me vou levantar. No, as 4 non, pero ela non entra as 4 na radio, entra máis tarde a decirnos cosas. e- Reflexionade moi Que vida, ben. Que vida esa, Non está mal, non me queixo. Non te queixas? No. Bueno, eu queixaríame. Pois descansa, Lara, boa noite.
Escoitámoste mañá e vémonos pronto. E xa nos enteraremos de como queda este negociado. Pois veña, ala, Ala, despedimoste. Grazas, Lara. Gracias. Pois seguimos entonces aquí comentando estas novidades de última hora. Recordamos esa paso a forza máis votada de EH Bildu con 28 escanos, seguido do PNV con 27, Partido Socialista con 11, sube un escano, Partido Popular con 7, tamén subiría un escano con respecto ás anteriores eleccións, manteríamos o escano de Vox e entraría Sumar con un escano, pero lembremos que a anterior coalición del Carrequín Podemos tiña 6 escanos, que evidentemente pues ahora xa non están. Ahora ya no. Por lo que sea, que tamén podemos malos comentar, tiempos para la izquierda. Sí, pues no sé si esta pregunta. Hai unha pregunta moi interesante para Baltar Padre. De manterse este resultado, ¿podría ser Núñez Feijóo Lehendakari, si quisiera? Feijóo puede ser lo que quiera. Tienes que ser miembro lo del que se Parlamento proponga, Alberto, lo que tú y te si no lo propongas. es porque no quiere, entonces exactamente. Pues, todo correcto. A ver, vouche facer a pregunta como parte, como medio parte, como lo que quieras, medio pensionista, lo como que lo sea, que tú quieras. como lo que como lo que sea. Diagnose de esta desfeita de que se repite un pouco, bueno, no tan desfeita como nas galegas, pero en Sumar, pues haríamos dos 6 escanos que tiña el Carrequín Podemos a 1 de Sumar, el Carrequín Podemos queda fora. Diagnose da... Unha pregunta complicada. Diagnose. No, que, bueno, creo que era visto que isto ia ocorrer. Evidentemente, ser 6 deputados que chegou a ter Podemos, bueno, Unidas Podemos naquele momento, que agrupaba precisamente a todo ese espazo da esquerda federal, confederal. Logo tamén quero escutar o mellor da minha opinión de Brais sí. A este respecto, que non se iba a repetir, e ademais con dúas candidaturas que neste caso, a diferenza do que ocorreu nas galegas, porque tamén hai que dicilo, a diferenza do que ocorreu nas galegas, Podemos neste caso sí que fixo unha campaña forte e potente dende o inicio, non? Vos lembrade como empezou a campaña de Podemos, por exemplo, nas galegas, co artigo famoso de Pablo Iglesias pedindo prácticamente, bueno, sin prácticamente o voto para o bloque, non? Que non houve unha participación activa na campaña. Sin embargo, desta volta si houbo. Por qué? Eu creo que a razón é fundamental. A súa candidata a Lehendakari, Miren Gorrochategui, era a deputada, digamos, voceira ademais dese grupo parlamentario de Podemos no Parlamento Vasco ata agora. E de feito, no seu momento, mentras se estaba negociando unha posible coalición de Sumar, que incluíse tamén a Podemos, Podemos exixía tamén que fose a candidata, polo tanto era unha cara coñecida na política vasca, e eles apostaron que, bueno, que aínda poden entrar, que tampouco están tan lonxe, non en exceso. A 6.000 votos. A 6.000 votos. Pero bueno, que decir que les apostaron por esa cara coñecida fronte a Sumar, que, digamos, o capital político que ten Sumar, igual que o que tiña en Galicia, é a marca. Yolanda. Bueno, Yolanda. Bueno, pero decir Yolanda que é a marca, Sí, ¿no? Quero exacto, decir, sí. Yolanda Sumar asimílase a propia marca. E ademais neste caso cunha candidata completamente descoñecida, que é Alba García, unha candidata bastante nova e que, bueno, na miña opinión, que evidentemente non vai ser obxectivo a mellor, non o sei, pero bueno, que era seguro que que non. nos debates, no, pero creo que había bastante solvente nos debates electorais que puiden ver, que foron algúns porque hubo 50.000 debates electorais, non sei se vos destes conta, hubo varios. Hubo na SER, en Grotubé e na E en ITV, El Correo, Bueno, pero sodes moi frikis, estades vendo debates todo o día. Sí, en exceso. Algún se viu, En algún exceso, se viu. En exceso. Algún se viu, sí. Eu que si quería, ademais comenta, da movida de la izquierda esta, La izquierda, la izquierda. de la del izquierda a la PSOE. izquierda, que a mí no me gusta nada decir, pero bueno, la izquierda en general. Podíades Podíase fundar un partido que se llamara La Izquierda a la Izquierda. Igual ir todos ahí y... Pero eso entra... Eso no son izquierda española, no. No, eso no. Ya sé, aquí no es. No, aquí no, no no, es, no, aquí no, no la es. derecha, la derecha. Hay que hacer un programa especial sobre la izquierda La española. izquierda, la izquierda de la izquierda, de la izquierda, de la izquierda, porque ahora Podemos, como es hasta la izquierda de Sumar, pues la izquierda, la izquierda, a la izquierda, de la izquierda, de la izquierda, de Es la correcto. izquierda es el Partido Comunista de los Pueblos de España, entiendo. Uf, me lié ya. No, pero bueno, Sí, volvendo un pouco ao bromas tema. aparte, Eu sí que quería preguntarlle a Brais e a Roy que opinan sobre a campaña Brais do que se Partido está partiendo el Popular. culo ahora mismo. Pero pinchado ahí, que si no, no Pinchado, sabemos que está, claro. Hola, Brais. Hola, Brais. Ahora sí. Eu sí vos quería preguntar un pouco pola campaña do Partido Popular, porque me parece unha campaña curiosa. Antes xa na primeira parte do programa facía un apunte Roy moi interesante, ya que se falou máis de ETA. O Partido Popular falou máis de ETA na campaña das galegas que na campaña das vascas, e eu, escoitando tamén a Feijóo nas súas intervencións nos medios de comunicación, incluso en algún meeting, vía un cambio de tono e un intento, para nada disimulado, de tratar de roubar voto do PNV, sobre todo desa burguesía vasca
política tradicional do PNV que le dan un pouco de cosita a las políticas de H. Bildu, entonces era unha cosa como, que viene el lobo, votaz al PP, que somos gente moderada e sensata. Non sei se isto realmente tuvo o seu efecto, se esa pequena subida que neste momento hai dos resultados do Partido Popular, que sube un deputado e uns cantos votos, sube un 2,3% de voto, se debe a esa estrategia do Partido Popular ou non? Eu personalmente penso que con respecto á campaña do Partido Popular non houbo campaña do Partido Popular prácticamente. Penso que o Partido Popular tendo unha posición tan forte a nivel do Estado español agora mesmo, creo que renunciaron bastante a falar moito en campaña de certos temas. Tamén o de ETA non o sacaron tanto. Sí que penso que por medio incluso a que eso beneficiara máis o Partido Nacionalista Vasco, que sí condena a ETA de forma firme e que sí é unha alternativa moderada para a maior parte da sociedade vasca, sexa ou non nacionalista, e leva sendo moitos anos. Entonces, é unha posición complicada, eu creo. Tamén hai que ter en conta que de Andrés, que xa é un coñecido de hai tempo aquí na provincia de Mais de Álava, porque foi deputado xeneral, que para os de fora de Euskal Herria é o equivalente de presidente da Deputación, cando gobernou de 2011 a 2015, se non me equivoco, o Partido Popular, é un home pois coñecido por ser bastante moderado. Digamos que ten un discurso moi semellante do PNV, sí, pero xa el propiamente, digo, de estrategia, pois está claro que ten o seu factor, pero sí que é unha persoa que é coñecida por eso, digamos, cando comparado con Iturgaiz, por exemplo. É unha persona máis moderada, Iturgaiz, que para os que non saiban foi o candidato nas últimas eleccións vascas. Iturgaiz, madre mía, sí. Gran personaje tamén, Iturgaiz. Iba a decir que non era moi difícil ser máis moderado que Iturgaiz. No es complicado. Lo próximo será compararse, no sé, con Mayor Oreja, por ejemplo. Efectivamente, sí. Van ben, Mayor Oreja, Iturgaiz e ahora este señor. Bueno, pues moi bien. É interesante a análise que facedes, porque claro, o tema do PP, aparte de que en Euskadi é un territorio que se lle atraganta, ademais, claro, o PP está, como sempre, bailando entre dúas augas de me modero un pouco ao PNV, pero me parezco ao PNV, pero logo, por outro lado, teño a vos que me está comendo a tostada. Entonces está sempre aí cun tira frouxa e parece que deron cun candidato que a mí o que me sorprende relativamente é que o tema de ETA, home, non escoitei tanto salvo a Feijóo mandando al notario aquí a deu máis a tabarra deu moitísimo máis a tabarra Partido Socialista, moitísimo. E hoxe que estamos facendo aquí a pelota a cadena SER todo o rato, Dios mío, Eduardo Madina en el abierto de la SER, como está todos os días, placa. Sí, no, pero o Grupo Prisa estuvo con ese tema todo o tempo. Vou dar aquí unha actualización. Ao final o PNV recuperou o deputado número 28 e Sumar perdeuno co 70,36% do voto escrutado. O 70 xa, bueno, isto non se vai a mover moito. Non creo que se mova moito, como moito ese deputado de Áraba entre Sumar e o PNV que está bailando e pouco máis. Sí, estamos aquí bailando por un deputado, que os parece? Un deputado de Áraba. Se non vos importa, un apunte con respecto a algo que falastedes antes, por mencionar que era algo que estaba mencionando Lara antes, que Bildu ten todas as de gañar en canto a deputados, precisamente porque electoralmente moitísimo máis forte na provincia de Guipúzcoa, que está representada perfectamente porque ten un 33% da poboación e un 33% dos escanos, e porque ademais está moi forte non tanto en Álava, senón en Vitoria, que condensa o 75% da poboación da provincia, e claro, ten 25 deputados, a pesar de ser o 11% da poboación. Entonces, Bildu, xa se vían moitas enquisas, xa durante todo este pasado mes, había enquisas que lle daban 2-3 puntos por debaixo do PNV, pero empatado ou igualado a escanos, que é o que parece que vai acontecer, escano arriba, escano abaixo. Entón, é un pouco, digamos, a explicación, eu creo. E por apuntar con respecto a Alba García, voulle dar a razón a Iván de que creo que foi unha candidata que o fixo bastante ben nos debates, a candidata de Sumar, pero parece ser que de entrar Sumar, que parece que agora non, é curioso porque non vai entrar ela, porque ela é a candidata por Vizcaya, parece ser que Sumar ten posibilidades agora mesmo no escrutinio de poder entrar por Álava, que é unha situación un pouco curiosa, pero bueno, que co sistema electoral de Euskadi é máis probable tamén. Simplemente un apunte que me curiosa, parece bastante... que xa se viu en Galicia, que estuvo a punto de non entrar Marta Lois, precisamente. Bueno, estuvo a punto, nunca estuvo a punto. Bueno, que a única que lle daban posibilidades era outra... Realmente sí que é certo que as enquisas dan máis posibilidades a Pontevedra. No, pero a esto que comentaba, fixadevos que a campaña de Podemos, del Carrequín Podemos, tamén mudou nos últimos días de campaña electoral a posicionar moito máis o seu candidato por Áraba, que é este hombre el hombre partido, hombre, el de Alianza Seguro Verde. Iker. No, hombre, no. O que era de... Uralde, López Uralde. El hombre partido, sí. El hombre partido. Con respeto a Inés. Juanzo, saludando a Inés Sabanés de paso, también te digo. No, porque Inés Sabanés está en Equo, joder.
Tamén, estuve 57 partidos antes. Bueno, ya me refiero, pero ¿tú conoces a alguien más de Alianza Verde aparte de Juancho? Pues ten que haber algún por aquí, porque non tamén en Alianza en Galicia con eles. Pode ser. En calquera caso, el Carrequín Podemos hai xente pa todo. Nos últimos días de campaña posicionou moito máis a Juancho López Duralde que a súa propia candidata, a Miren Gorrochategui, porque se nalgún sitio ten posibilidades, como estamos vendo con Sumar, digamos, ese espazo político, se nalgún sitio tiña posibilidades, segundo as enquisas de ter representación, era en Áraba. Claro, a máis española das tres, efectivamente, é outra maneira de verlo. A máis española, por apuntar, unha das máis urbanas, aínda que non o parece. Bueno, pasa como ese Lourense de... Ese Lourense de Euskadi. Me van a matar aquí hoxe. Sí, a xente olvídase, pero... Salvando las distancias, pero bueno. Escoitamos a Brais, e é un pouco complicado entenderlo se todos se falamos todos a vez, así que vamos a escoitar a Brais, que aparte non o vemos todo o rato, así que Brais, que ibas a dicir? Sí. Nada, simplemente non sei se me escoitaches, pero apuntar que aparte de ser a provincia máis española das tres, que sempre vota máis os partidos non nacionalistas, é a máis urbana con moita diferencia, a pesar do que pode parecer, porque o 75% da poboación vive nunha cidade que é agora mesmo máis grande, está entre Coruña e Vigo en poboación. Entón, claro, unha cidade de inmigrantes de todo o Estado español, unha cidade moi progresista e que representa casi toda a provincia. Entón, verdadeiramente, donde moitas veces de feito Esquerda Túa Verde que tivo representación, tamén foi por Álava, tamén Vox, por exemplo, o caso de Vox nesta última legislatura, parece que outra vez. Entonces, sí, era a aposta segura, eu creo, de Podemos ir un pouco con López Durarte, que é relativamente coñecido, ademais, aquí en Euskadi. Así que... o que parece tamén un pouco claro é que parece que é unha tendencia que se consolida, veremos que pasa ahora en Cataluña. En Cataluña tamén outra película moi distinta, pero que hai unha se percibe o nacionalismo de esquerdas como o partido catalizador da esquerda do PSOE. Xa pasou aquí co BNG, que se comió a Sumar e demais, e agora EH Bildu e o sigue sendo catalizador e un electorado que tampouco parece penalizar o tema que falábamos antes de ETA, porque queda como segundo, como primeira forza, desde logo moi penalizado, non se lles ve. Non, comentábamos ao principio, ¿no? Claramente que evidentemente todo este machaque co tema de ETA na segunda campaña na segunda semana da campaña, bueno, por mérito tamén de Pello Chandiano, non tivo ningún tipo de efecto, a menos que si tuéramos os trackings de a evolución concreta durante a segunda semana, que lógicamente por esta lei absurda non podemos saber, podíamos ver si efectivamente sí que tuvo un impacto, non? Eu, a verdad, que o poño un pouco en dúbida. Calquera caso, é interesante ver como se pareceron, non sei se vos opinades o mismo, estas eleccións as nosas. Sí. En xeral, os temas cales foron, fundamentalmente, romperlle o mito do bo xestor ao PNV, demostrar que amosaba síntomas de fatiga no seu goberno, porque xa levaba 3 legislaturas, se non me equivoco, 3 mandatos, un máis que... Sí, 3, ¿no? Desde 2012, desde 2012, sí. Eso por un lado. Segundo, a sanidade, era o gran tema como exemplo, ¿no? Da mala xestión do PNV. Unha forza que vai vir e vai a ter unha subida espectacular. Bueno, o caso do Bloque foi moi evidente, ¿no? Neste caso, bueno, pues tamén é importante, non tanto, pero en ningún dos dous casos sin chegar a poder cambiar o goberno de facto, ¿no? Porque é evidente que vai volver a pactar o PSE co Partido Popular, ¿no? É dicir, unhas eleccións nos que cambian moito o fondo, pero que realmente no material, no real, no que vai pasar a partir de mañá non cambia gran cousa, non? Pero que en realidad sí que cambia moito. É dicir, o feito de que Bildu teña o resultado que ten hoxe é francamente importante para dar conta do estado da sociedade vasca hoxe en día. Outro paralelismo fundamental ao meu xuicio, e é que tanto o Bloque Nacionalista como Bildu son a primeira forza de largo, xa veremos nos postelectorais, pero bueno, nos preelectorais había claramente, curiosamente igual, hasta os 45 anos. É dicir, tanto Bloque como Bildu, hasta os 45 anos son a forza, a primeira forza con diferencia. A partir de aí, pues xa se vai diluindo. Elles pasou o mismo se comparamos 2020 con 2024, é dicir, as dúas eran máis ou menos, bueno, sí, a primeira forza claramente hasta os 30 e pico e agora son hasta os 40 e pico. É dicir, que son dúas eleccións que me chamou a atención. Temos unha novidade, vou interrumpir, co 81,73% escrutado, EH Bildu, primeira forza con 28 escanos, PNV 27,
que entendemos que volve a recuperar sumar recupera ese escano. sumar, Estamos sí, aquí, recupera señores, sumar estamos os aquí escanos, nun sí. escano por Álava. Que vos Hai parece? aí ese escano bailando en Álava. Pero o que decías, Iván, Fala aquí. porque na aplicación das seleccións galegas era moi bonito porque veías en cada provincia Efectivamente. o seguinte partido que podía ter acceso E a cantos votos estaba. E a cantos votos de estaba. poder ter acceso. Que E foi unha moi entretenida esa noite. E aquí podemos intuir, porque non nos dice a aplicación a cantos votos está, pero podemos intuir que está aí a uns 1000 votos como muchísimo, vamos. Sí que hai aplicación, acabo de atopar onde, o que pasa que ten como a peor interface da historia, e agora mesmo pon que o PNV está a 127 votos de quitarllo a sumar. Esta cousa apretada. Pues está apretadísima, vamos. Está bastante apretado polo que parece ese último escano por ala, veremos se sumar entra ou non, A non verdade coa é que, súa a ver, estamos candidata, aquí pero... debatendo por un escano por Álava, que ao final é o que se vai mover, pero sí que é certo que non sei se coincides comigo que ten como certa carga simbólica, porque precisamente ese escano que a sumar lle supón moitísimo, porque se supón non quedarse fora, que xa é como salvar os muebles, bueno, salvar a mesilla de noite, basicamente, os muebles non salva, pero que EH Bildu fai que sexa a forza máis votada, cousa que se hai un empate a escanos como que a cousa está un pouco máis relaxada. E non sei que... Sí, e se me permites, que está vendo agora tamén, en Áraba, a forza máis votada é H. Bildu, por exemplo, non? Que antes comentábamos que era unha provincia, por un lado, moi progresista, como dicía Brais, porque ademais é unha provincia moi urbana, pero ao mesmo tempo, pois máis española, por decirlle de alguma maneira, porque teñen máis votos Partido Popular, Partido Socialista, Sumar, e neste caso é por onde entran Sumar e Vox, non? Pero EH Bildu gana en Áraba, a verdade é que non teño histórico de resultados, pero bueno, creo que a primeira vez na historia que EH Bildu é a primeira forza en votos nunha provincia como Áraba. En Vizcaya, por exemplo, a primeira forza é o PNV, 11 deputados, perdería un, EH Bildu segundo a forza con 8 deputados e sube un deputado o PSE, e no caso de Guipúzcoa, que sí que é o feudo tradicional, digamos, onde o EH Bildu ten máis presenza institucional, EH Bildu é primeirísima forza con 12 deputados, 3 escanos máis, polos 9 do PNV que perdería un. Que falando de símbolos, si non me equivoco, correxídeme, si me equivoco, correxídome, creo que sería a primeira vez desde a restauración da democracia que o PNV non é a primeira forza en escaños no Parlamento Vasco. Píllasme a verdade ahora mismo. Posiblemente. Estou casi seguro de que posiblemente sí. Brais, cuenta. Penso que se non me trabuco o Partido Socialista nunhas eleccións, pero cun resultado igual no sentido de que gañou porque gañou en Álava e gañou en Guipúzcoa e polo tanto foi primeiro en escanos, pero non en votos. Pero en votos sí que é certo que o Partido Nacionalista Vasco sempre fai primeira forza, parece ser que sigue sendo, pero sí que creo, se non me recordo mal, que nos 80 houve unha vez que o Partido Socialista quedou primeiro 30-28 ou unha cousa así, unha situación moi semellante a de hoxe, parece ser. Eu vou facer hoxe o que odio normalmente cando vexo estas cousas na... Un pactómetro, me fastidies. No. Comparar. Non é esa, extrapolar, la extrapolación, que é o que lle cuesta a todo o mundo, ainda que Euskadi é un territorio totalmente diferente, Cataluña será outra película totalmente distinta, pero sí que é certo que logo no clima mediático instaura ese tipo de debates que influen, sí que acaban influindo na sociedade. Temos un cambio, sí, o PSE sube un deputado e, por tanto, volve a haber empate. Me viene al pelo lo que iba a decir ahora. PNV e Bildu. Pois mira, xa con máis xa que ven máis a caída a cousa. Claro, estamos inmersos nunha campaña mediática, por así decirlo, que de desgaste ao goberno, de que todo o mundo dentro do Partido Popular dice que o goberno que está acabadísimo, que Pedro Sánchez, que mal, que non sei cuánto. Vemos que, pois sube 2 escanos con respecto ao que había, non é un gran resultado evidentemente, pero é un resultado que se estuvera, digamos, moi cuestionado, supoñemos que baixaría. Non sei como podería afectar isto neste debate nacional, se o imos ignorar ou dende os medios, digamos, máis estatais, habería que facer algún tipo de reflexión, que si la hubiera. Evidentemente non va a facer reflexión, pero a min o que me parece máis interesante é que o candidato do Partido Socialista Vasco diga claramente, bueno, aparte de que é taurino en Euskadi, que me parece fantasía delirante. Non é único porque no, Fernández Vara, no, el otro. Paje, con perdón. Bueno, porque claro, Paje tamén. Pero Paje de Castilla-La Mancha, quero decir, falamos de... Pero o que me parece significativo é que diga con tanta claridad H. Bildu es el mal, será porque non teñen medo de que H. Bildu faga algo en Madrid.
Pero de todas Porque formas, en Cataluña vai ser máis divertido, máis Cataluña emocionante a cousa, porque sí que tamén nos vai vai estar afectar a cousa. máis a todos, en todas. eu de todas formas o que dicía ahora a Víctor, non sei que opinan Roy e Brais, pero tampouco extrapolaría os resultados que pode ter o PSE en Euskadi con respecto a fortaleza ou non do PSOE a nivel estatal, porque no caso de Cataluña tamén vai haber previsiblemente un excelente resultado do partido do PSC con Salvador Illa que seguramente vai a gañar as eleccións e sin embargo vimos aquí nas galegas que o PSD vén de pegarse unha hostia interesante, ¿no? Entonces, eu non extrapolaría, porque é certo que tanto o PSE como o PSC en Cataluña e en Euskadi sempre funcionan máis movidos polo propio sistema político vasco e catalán respectivamente que polas propias dinámicas estatais. Por lo tanto, eu non faría esa extrapolación, quero dicir, eu creo que o PSOE si pode estar danado nas Castillas, en Madrid e en Andalucía, por moito que neste caso mellores resultados en Euskadi. Non falaba de extrapolarmos nós, sino de que se poida facer esa extrapolación, que ao final o que acaba creando é ese debate público, ese run-run, que evidentemente, nós, por exemplo, ahora con estes resultados non extrapolaríamos nada, pero imaginadevos que se en vez de esos tiña 10 escanos, pois de repente perde 2 escanos. Non veríades vos mañá moitísimos xornais dicindo, mira la hecatombe del Partido Socialista en el País Vasco, aí sí que nos interesa, non? O mesmo co Partido Popular, o penso, non? Sí que hai unha lectura interesada que se fai, dende logo totalmente interesada dende os medios. Non é, a mí non me parece ben facela, é odio cando se fai, pero sí que é certo que hai que falar dela porque despois logo esa é o run-run estatal que se vai propagando polos medios de comunicación e pola opinión pública. Eso crea un clima. Se fala moitas veces de que esta secuencia de eleccións que rematan as europeas, agás as europeas, non lle viñan especialmente ben agora ao Partido Popular porque vamos a ir a dous territorios nos que están... Non, mira, este resultado que vemos hoxe, con este resultado Pedro Sánchez está tranquilo e contento. Quer dicir, sube un o PSOE, é verdad que o PSOE pues, en Euskadi ahora mismo non é que tuera precisamente un grupo parlamentario excesivamente nutrido, pero bueno, pues oye, consigue subir incluso dous ahora, ¿no? Por lo que vexo. O Partido Popular, a pesar de que antes viña dunha coalición, bueno, vale, con Ciudadanos, pero bueno, coalición igualmente, ¿no? O que quedaba, sí, efectivamente, os vestixios, bueno, pues consigue un diputadiño máis, e incluso o partido da vicepresidenta Yolanda Díaz, que forma parte do goberno de España, pues consigue tamén un diputado. Por lo tanto, isto non vai alterar en absoluto o tema de Madrid. As eleccións que van alterar ou non as cousas son evidentemente as catalanas. Ollo, o Partido Popular vai ter un bo resultado en Cataluña, pero casi seguro. Quero dicir, sí. Non só motivado polo declive de Ciudadanos xa prácticamente 100%, sino porque teñen un bo candidato. Teñen un bo candidato e teñen unha estrategia xa de que xa ven de lonxe, desde que empezou digamos, desde que o proceso deixou de ser tan relevante, digamos, na opinión pública, e desde que Alberto Fernández empezou a coller un pulo bastante... Alejandro. Que dixen? Alberto. Alejandro, bueno, empieza por A. Alejandro Fernández, digamos, de poñer o independentismo no seu sitio, verdad? Pois, quero dicir, pois máis ou menos facendo o seu traballo ben. Eu creo que o Partido Popular vai ir ben en Cataluña. O que decías de Salvador Illa en Cataluña, a ver, que Salvador Illa xa vende un resultado moi bo, nas anteriores. Entón, terá que ou superar eso sustancialmente, ou senón tampouco será un gran resultado. E logo o terceiro elemento, ¿no? Quero dicir, os partidos nacionalistas en Euskadi ocupan máis do 70% do Parlamento. EH Bildu é a primeira forza execuo con PNV. Por lo tanto, eu supoño que os partidos que queran ser relevantes en España, si consideran que Euskadi é unha comunidade autónoma importante dentro do Estado, non poden ningunear e seguir insultando os partidos nacionalistas alegremente, como fan algúns diputados, sobre todo o Partido Popular. Quero dicir, e en Cataluña vai pasar 3/4 do mismo. Quen espere que Junts se pegue unha debacle ou que Esquerra baixe sustancialmente se vai equivocar. Quero dicir que son partidos que van a resistir francamente ben e van a ter un papel absolutamente preponderante, xa non só nesta legislatura, senón tamén na seguinte. E goberne quen goberne. Alejandro Fernández, unhas rancheras maravillosas tamén. Sí. Vos acordadevos de Alejandro Fernández cando se presentara a alcaldía de Tarragona que fixeran un... Alejandro. Sí. No, seguro. Bueno, es que as campañas de RP son maravillosas. Sí, totalmente. E un tío home así, relativamente populista, pero que máis ou menos ten unha trayectoria coherente e que ao electorado deles les gusta. Entonces, pois é lógico que se vexa premiado. Eu quería preguntarlle a Brais unha cousa, porque Brais, escoitasme, non? Estás por aí, sí, ahora xa te vexo. Quería preguntarche, porque claro, decir, o escenario é o que é, 27 deputados neste momento con xa prácticamente o 90%, 92 xa, 93% escrutado, por lo tanto,
como non volva a bailar ese deputado que está entre Sumar e PNV en Áraba, pouco cambio pode haber. 27 escanos PNV, 27 Bildu, PNV e PSE suman 39, por tanto, un máis da maioría absoluta. Entendo que es inamovible, vamos a ter lendakari do PNV, non hai absolutamente ningunha posibilidade de que se poida formar un goberno progresista con EH Bildu a fronte. Non, o sea, a resposta que preguntas tú? La suma da, quiero decir. Tamén, bueno. O que pasa que para que dea suma hai que querer sumar tamén. Non vai ser o caso, o sea, creo que Eneco Andueza deixou moi claro ao longo da campaña que non ten nada que falar con Bildu con respecto a unha posible gobernabilidade en Euskadi. De feito, que é unha posición tamén un pouco complexa, porque despois do que aconteceu en Pamplona, en Iruña hai pouco, dándolle esa alcaldía, ainda que non entran no goberno con eles, pero si permitindolles gobernar, pois claro, o PSOE está xogando un xogo aquí en Euskal Herria un pouco complicado. O que pasa aquí é que o PSOE ten un pacto global co PNV de gobernabilidade para todos os municipios, diputacións forais, comarcas, goberno de Euskadi, etcétera, etcétera. É dicir, gobernan xuntos, sexa que sexa primeiro, normalmente é primeiro o PNV en casi todas as instancias, pero hai algúns concellos nos que non, gobernan sempre xuntos. Con algunha excepción, pero que tamén levantou algunhas ampollas, digamos, nos casos nos que aconteceu en algúns municipios e cousas así. Entonces, bueno, é un pacto que está firmado ese lado. Sí que creo que o que debería intentar facer o Partido Socialista a medio plazo é intentar forxar unha narrativa diferente, un discurso diferente con respecto a Bildu, porque Bildu é unha forza que a que lle van permitir ser oposición empatada co PNV, os 4 anos son moi longos, están gobernando dende hai 8, en que a veces, por como falaba Eneco en campaña, parecía que eles non participaban do goberno vasco, por as críticas que intentaba facer o Partido Nacionalista. E creo que neso fallan no sentido de que o eslogan de campaña do PSE, por se non o sabedes, é vota al que decide. O que pasa que dende o primeiro minuto dixeron a decisión que tiñan tomada. Sí, a verdade. Entón, era como unha situación un pouco extraña. E o que suben, aínda que suben 2 escanos, o porcentaxe de voto están prácticamente igual que hai 4 anos. Súbenos nas 2 provincias nas que hai 4 anos casi os sacan. O sea que tampouco que haxa un cambio moi grande con respecto ao apoio que ten o PSE. Consigue manter, ¿no? Decir que sube 2 escanos, que creo que pois para os titulares está moi ben, pero vindo de ser primeira forza en generales, que xa sei que a extrapolación non se debe facer, pero si en xerais que foi unhas eleccións nas que o PSOE mantivo ou baixou algo en moitos lados, aquí en Euskadi subiu 6 puntos, e foi primeira forza, dende había moito tempo. Entonces, non souberon, digamos, extrapolar eso ou leválo á campaña, e creo que es deixar tan claro, ao final, hai 2 alternativas de goberno, Bildu ou PNV. Se deixas claro dende o minuto 1 de que lado estás, pois ás veces a xente decide votar, digamos, a alternativa de goberno e non o socio minoritario. E aí sí que está claro que influe, vamos, moitísimo o tema das declaracións de Ochandiano, quero dicir, se houvese, que non a sabía, pero se houbera algún tipo de intención do Partido Socialista de intentar cambiar por Bildu, ahora que está volado ese puente, eu diría que non o compararía. O sea, non creo que tivesen especialmente no, pero creo que se alguén se estaba pensando, agora xa te digo que non, porque eso sí que xa sería para o Partido Socialista. Unha cousa que afortunadamente está superada, e andar con esto, e logo pensemos que o Partido Socialista é un partido de esquerdas, que tamén é unha cosa que se podría debatir. Se comenta por los mentideros. Con Roy decía, pero con lo que decía agora Brais, esa maneira a veces de formular as cousas do PSOE, non? Que realmente parece que che está tomando pelo un pouco, non? Por un lado o lema de campaña de votar que decide, pero xa está claro que vas decidir porque ti mesmo dis dende o primeiro día de campaña, e logo por outro lado esa, bueno, digamos, ese cambio de perspectiva en según onde teñan que pactar, non? E un lema que xa comunicativamente a mí parece moi pobre, porque xa non sair a ganar, claro, decir, xa non vas a, por moito que ti saibas que non vas gañar, tú tens que venderlle a xente que tú podes gañar, e cando te están votando, e digo máis, hoxe mesmo, cando Eneco Andueza foi a votar o colexio electoral, no tuit que puxeron na súa conta, ou non sei se foi na súa ou na propia do PSE, voto por el cambio. E bueno, pues no, quiero decir, no, claro. No, porque non va a haber ningún cambio, e tú mesmo te encargaches de deixar claro de que se sumabas co PNV non iba a haber ningún cambio, ¿no? Digo que esa maneira a veces do PSE de que dices tú, bueno, pero ¿usted qué quiere, señora? O sea, ¿qué es lo que quiere? O sea, sí, efectivamente. Bueno, son xa menos 5. Iba a facer a típica frase de profe de contaron que nos ríamos todos, pero estaba aquí o técnico escarallándose de risa. Chistes, eu non sei. Puxo Iván Aspar Lendakari nos comentarios e fixo nos gracia.
Aspas Lendakari. Bueno, logo fora de cámara contoche unha cousa de Aspas que teño, pero non podo decir en público. Hostia. No se puede decir. No, próximo día. No, eso pode decir, eso non se pode decir. Próximo convidado de Maniotas. No. O caso que voimos ir pechando este programa. Vou despedir primeiro E vai ser moi bonito, perdón. Só quero dicir unha Dime, cosa. sí. Porque gañaron todos, van a estar todos contentos. Sí, a verdade é que sí. Menos o Partido Nacionalista Vasco que perdeu, pero van... Pero PNV goberna, gana pero todo o goberna. mundo. Bildu Bueno, queda segunda forza bastante con un subidón importante. Partido Socialista sube, PP sube, Sumar entra, Vox queda, o sea, están todos, hoxe hai viño en todos lados. Aquí tamén. Imos despedir a Brais Freire, non sei se queres pechar algunha última cousa, últimas sensaciones de ali desde Euskadi. Nada, bueno, primeiro darvos as grazas polo convite outra vez e por poder ter participado dende aquí, dende Áraba. É un placer poder darvos a miña opinión dende aquí, a experiencia que tive en estes días tamén, e como pues, habitante tamén aquí desta provincia, non chea de inmigrantes, chea de galegos, tamén nesta mesma vila onde estou, escoitase moito galego pola rúa, igual veces máis que noutros. Igual se escoita máis que aquí. Nada, simplemente creo que son unhas eleccións que ao final é o que decides. Creo que todo o mundo gaña excepto o PNV, pero en parte tamén gaña porque mantén o goberno, eso é algo que xa sabían de antes. O PNV é un partido moi duro de roer, pasa o mismo que o Partido Popular en Galicia. Vai gobernar polo menos outros 4 anos, cunha maioría que lle dá para legislar, gobernando ademais as diputacións forais junto ao Partido Socialista e as capitais. É dicir, ten moita implicación en implantación institucional. 4 anos son moi longos, para dar ese novo, haberá que ver como construe ese liderado, se o fai como fixo Urcullo no seu día, ese liderado pois morno, non, estilo PNV, pero que parece que funciona ben, e parece que se o PSOE non se decanta por de verdade ser o que decide, parece que pois temos Partido Nacionalista Vasco para moito rato aquí en Euskadi. Hai unha pregunta última, Brais, antes de despedirte. Se tuveras que apostar agora mesmo, en que sede de que partido hai máis festa? Na de Sumar por entrar, na do PNV por gobernar, na de EH Bildu por o espectacular resultado que teñen, ou na do PSE porque van a decidir outra vez? Pois creo que todo o mundo vai estar moi morno, a verdade, esta noite, porque ao final o PNV vai gobernar, pero cunha maioría, o sea, con menos diputados dos que tiña. Bildu tiña expectativas reais de poder alcanzar casi os 30 diputados e non o fai, que haberá que ver tamén pois ata que punto estas declaracións da última semana pudieron ter que ver. Creo que os que están máis tristes, eso sen dúbida, son en Podemos, en el Carrequín Podemos, con unha campaña que foi bastante forte, un resultado bastante digno, tendo en conta de onde partían, por exemplo, en Galicia. Pero creo que ningún vai ter moita festa esta noite, vai ser un pouco, pois, o que decides. Todos gañamos un pouquiño, o que máis perde o PNV, pero bueno, ten unha gran renovación, as listas son prácticamente novas, en Vizcaya repetía un dos diputados que había, por exemplo, do PNV. Entonces tamén é xente nova que entra a gobernar de novo, entre comiñas, entonces tampouco parten de esa situación anterior. Eu creo que vai estar eso, unha noite bastante tranquiliña, creo que todo o mundo vai ir para a cama bastante cedo. Pois sí, nos brevemente iremos tamén para a cama xunto con Lara, que xa debe estar ali no quinto soño. Brais Freire, moitísimas grazas polo convite, que vaya moi ben para lá por Euskadi, falaremos nalgúnha outra ocasión seguro. Grazas, ata logo. Despido tamén por aquí a Roy, última análise. Bueno, pois a última análise que efectivamente o que un pouco que decía antes, non? En Galicia o nacionalismo ten 25 diputados, en Euskadi é o 75% prácticamente do Parlamento Vasco, e en Cataluña pois prácticamente pois ahora mismo pois con maioría absolutísima, non? No Parlamento, e creo que isto vai seguir sendo así e vai ser unha tendencia que suba e que aumente, por lo tanto eu particularmente o celebro e creo que bueno, pois unha noite que ni tan mal. Ni tan mal, titular, ni tan mal. Moitísimas grazas, Roi Pérez Vila, a vos por invitarnos como análises. Vémonos tamén moi pronto. Meu querido amigo, señor director. Ahora cando diga señor director xa non sei quen se ten que dar por aludido. Aquí cada vez manda máis xente, traballan menos. O caso de mandar, aí está, efectivamente. Querido amigo Iván Olmos, que tal a volta? Ben, tiña ganas. De feito, fíxate pouco por comentar, ¿no? Pero eu que normalmente as cámaras non adoitan poñerme excesivamente nervioso, hoxe senteime estar así un pouco inquieto ao principio, era un pouco extraño. E faise raro, pero bueno, non volvín para quedar,
Non volvo a marchar, No. Bueno, a ver que dio non o director marcho, de Non, UQ. ponme aí a cámara. Que non me voy. Non marcho, me cuidadito, quedo, Me voy a quedar. Eu tampouco penso marchar, A ver, este duelo de sables, a ver como lo... Ai, non, pa min, tú pa ti esto, Además falo estupendamente, creo que ninguén pode dubidar que le conduciches este programa infinitamente mellor que a min. Sorprendentemente para nada, Para Víctor. E ese posto de director é máis que merecido, e vais, vamos, que o día D tamén ten para largo e o día D tamén está para quedar. Ten para moi largo porque aparte temos eleccións europeas, temos eleccións catalanas. Imos facer que van a ser outro día fixemos o calendario de grabacións e hai 3 días de maio, o sea que o día de en maio estaremos aquí bastante seguindo as eleccións. E xa estou pechando convidados e convidadas para eses próximos programas. Xa estamos pechando convidados. Porque outro día dixemos na promo que temos un produtor moi bo, aquí está o produtor non hai moito máis, sabes? Novo produtor de Día D, al cual se lo agradecemos moitísimo porque non sabedes, unha vez eu chamei a unha persoa para facer unha cousa de produción e dixen non volvo a chamar e xa sabedes quen pode ser. Diego Freire, algunha cousa polo chat? Pois nada, que agora íamos ter tempo para facer maldades. Para facer maldades. Facer maldades. Como el zapatero de para follar. Para facer maldades, tío, mas eu que temos un equipo de maldade importante. Temos un equipo de maldade, sí, a verdade é que sí. Pois nada, aquí Iván Olmos Ferreiro comentou que Aspas Lendakari, como ben dixo. Si quiere, como Feijóo, pode serlo igual. Sí. Aspas pode ser lo que quiera. E Marcos, o noso amigo Marcos, di que o escrutinio aburridísimo, pero o programa, como sempre... Marcos la buena, non Marcos la mala. No, porque Marcos la mala non está, non sei se... Estuvo. Marchou el, porque aparte estivo intentando boicotear o debate durante todo o tempo, porque cada persona que entraba... Ya non está, ya non existe esa persona. Sí, eso, pues bueno. Que sí, que a tomar por culo, que lo cesé. Que ha cesado. Este está entre lo que nombra y lo que cesa esta semana. Y que a él no le dan un cargo de libre de designación. Ya, a verdad. Con o traballo que fixera en comunicación no Concello de Ourense hasta que o votaron. Bueno, aquí los troleos todos. Iván Iglesias, señor director de UQ, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Ahora hai que poñer a postilla. Director de UQ. Vai empezar a haber máis directores. Pues, moi ben, eu creo que é un... Que pasou? Que te enfoques. É verdad, sí, perdón, non me entendo. Eu creo que é un bo... Como se dice? Un herdante, non é un... Herdeiro. Herdeiro da cruz. Sucesor. Como estamos? Un bo sucesor. Eu creo que sí, eu estou contento. Dice Diego que hai un bo equipo de maldades aquí. Habrá que dar rienda solta. É máis humor, é máis carallada. Bueno, creo que nunca diremos cal era a entradilla original da promo do outro día. Porque si no, en fin. Bueno, ten que ver con presidente, non? Do Partido Popular. Sí. Efectivamente. Moitísimas gracias a Adrián Reis e a Mene Iglesias que están aí a tope. E aí estades. Ala, guapos. Pois nada, ímonos beber o viño. Eso, que xa me tapan hasta acá. Ímonos celebrar nada, porque nos non vivimos en Euskadi, así que somos totalmente neutros políticamente, así que nada. Sí, totalmente, no. Vémonos en 2 semaniñas, se non me equivoco, aquí no Día D. Volverá próximamente tamén Zona Nova, teremos novos maniotas, seguiremos aquí en UK contándovos e divertíndovos e amenizándonos. Vémonos moi pronto. Gracias por seguirnos. Chao.